institución que esta tarde a 7 tendrá lugar un pleno extraordinario para decretar 3 días de loito oficial e despois unha concentración silenciosa na plaza do Concello. Procedemos agora ao minuto de silencio.
da actividade, por suposto, é unha actividade que pode ser contaminante, pero tamén é certo que agora mesmo existen outras empresas que non están en suelo que teña que ser, neste caso, a propiedade do Concello, e, por tanto, ser presión do Concello. No mismo polígono, e as casos, non podo decir metros, pero tamén podo decir kilómetros. E non pertenecen ao Concello e teñen gestión que están contaminando. Son contaminantes desde hai moitos anos. E eu non vin aquí a carbón ninguna sobre ese particular. O que debe facer con o Concello é facer respetar non só a esas, senón a todas, porque tamén contaminaron as empresas que damos contenedores a deixar restos que non poden estar aí. Hai punto limpo no Concello de Mos, este ou non este ben cercano ás empresas, se tienen que se desplazar ou non. Pero existe esa posibilidade. Por lo tanto, non é lógico ni normal que, por un exemplo, algo altamente contaminante como son cartuchos de fotocopiadora, tóners de productos de residuos de efecto cancerígeno que se están depositados por as empresas nos contenedores de basura. Por lo tanto, o que ten que facer o Concello é velar por o cumprimento das ordenanzas de medio ambiente que ten aprobadas, tanto as municipais como as galegas como as estatais. Por lo tanto, nós vamos a apoiar isto porque iría contra a lei non o facer. É dicir, houve un proceso selectivo, unha apertura de sobres, houve todo un procedimento que se cumpriu. Pode nos gustar máis ou menos a empresa. A mí gustaría que viñera unha empresa grande que favorecera a contratación dos desempregados de Mos, máis de 1.300 persoas neste momento. Encantaríame, pero por desgracia non é este. E o que temos é que asumir, neste caso, as nosas obrigas, e as nosas obrigas como grupo municipal, as nosas obrigas como concelleiros e como membros todos da corporación, neste caso, é velar por os intereses do Concello de Mos, que é velar por os seus vecinos. Por lo tanto, neste punto vamos a votar. Moitísimas gracias. Ten a palabra o Concello de Viga. Ben, nós mantemos o noso voto negativo, básicamente, porque estamos en desacordo con as bases da concesión. Estamos en contra en su momento, cuando non ten sentido todo quemar a eso, pues non necesitamos. A nos 50 más 25, que hai unha empresa que ten 25 anos, pues tampouco, non necesitamos. Por tanto, todo quemar de aí, pues vamos a estar en contra. Específicamente, hai unha inseguridade. Por día de mañana, sabemos que a empresa vai ter uso, pero podemos esperar perfectamente os 6 meses máis. Pero, ante todo, estamos en contra das bases de las Gracias. Ten a palabra o Concello do Partido Popular. Simplemente decir que este é un punto que se falou varias veces. Este goberno vai defender sempre o patrimonio do Concello. A día de hoxe, esa parcela é patrimonio do Concello. Non sei o grupo que non temos a información, pero porque que estábamos a perder. Non vamos a defenderla sempre. A actividade que aí se vai a incorporar, esta empresa está avalada por os técnicos e tal cumple a legalidade, e nós vamos a defenderla sempre. Entonces, bueno, nos creemos que hai que levarlo adiante, que non volva a pasar, como ben dixo o portavoz do Partido Socialista, un caso de como granitos ibéricos. Está aí a parcela en abandono, hai que sacar a licitación. A empresa conocedora de todos os términos, en caso de que o proceso sea desfavorable ao Concello, sabe perfectamente que pode pasar a mala Comunidade de Montes, e son conocedores. Entonces, o xulgado, como ben dixo Alfonso, avalou esta operación e así se fai. Está máis instalado, non hai máis voltas que dar aí. Muy ben, pois debatido este asunto, procedemos a súa votación. Votos en contra? Gañamos BNG, abstencións, votos a favor, Partido Socialista, Partido Popular, queda aprobado por maioría. Terceiro punto da orde do día, Plan Xeral de Ordenación Municipal, aprobación provisional. Perdón, antes de continuar, me teño que explicar que, coa mala noticia, porque empezamos este pleno, non lle diga a mentira e que quero facer públicamente, como decía Miguel, a Ángeles, que é a nova secretaria deste Concello, que, como saben, levamos bastante tempo sin o secretario que correspondía a ocupar o sitio, que está en un Concello de Lugo, que estaba Víctor facendo hasta ahora ese labor, que le agradecemos hoxe aquí. Queremos anos en alta o traballo que fixo Víctor en estos últimos meses e anos, sobre todo de cara a isto que vamos a aprobar agora en Plan Xeral. E lle damos a benvida a nova secretaria, e como tamén me decía Alfonso, esperamos que en este caso teñamos a sorte de poder tener por lo menos toda a legislatura. Así que benvida. E xa procedemos ao dictamen da Comisión Informativa do Plan Xeral.
desgracia, empezamos con unha mala noticia, pero temos outra que creo que é moi boa e moi positiva para nós. Pero non, estou segurísima, sobre todo depois do traballo de 10 anos. Eu, para todos os que están presentes, e sobre todo para recordarlle tamén aos 3 partidos que teño enfrente, vou facer un recordatorio do traballo que levou o Plan Xeral, en que consiste. Este proceso empezouse, contratou no ano 2007 polo bipartito, se recordades. Se sentaron unhas bases onde estiveron de acordo todos os partidos que estaban naquele momento. A partir de aí empezouse o traballo do Plan Xeral. 5 anos despois, o 25 de outubro de 2015, se aproba inicialmente por unanimidade. Quero recordar que o Partido Socialista e o BNG que aprobamos por unanimidade porque habíamos traballado todos xuntos, estábamos de acordo todos con ese Plan Xeral. Expúxose 2 meses, como manda por lei, por todas as parroquias. Todos os veciños puderon acercarse aos seus centros para poder velo. Pediuse un mes máis para as alegacións. En vez do 9 de enero, acabou o 9 de febrero. 3 meses tuveron os veciños para poder alegar sin ningún problema a calquer tipo de alegación que quixeran facer. Comenzou un largo proceso que vivimos o Partido Socialista, o BNG e o Partido Popular. Un largo proceso que supoñía conseguir 32 informes favorables de distintas administracións. Administracións, como podemos falar dunha confederación hidrográfica, que tanto afecta ao Concello de Mos, tardou sobre ano e medio o informe. Aprobación que tiñamos conseguido tamén favorable de patrimonio, o cal durou 2 anos conseguir un favorable, conseguindo un catálogo de todos os hórreos, de todo o patrimonio que temos en Mos. Aviación civil, outros 2 anos, o sea, o Concello de Mos está afectado por todos os lados. E despois nos empeñamos, un empeño sobre todo da nosa alcaldesa, o cal creo que Mos lle temos moito que agradecer, e que chegou hasta Fomento, hasta Madrid, para conseguir a publicación da revocación do tramo de autovía Porriño-Vigo, que tanto destrozaba Sanguiñeda, ese tramo que había sido aprobado no 2007, que afectaba a Mirolongo, Cerqueirás, Monte, destrozando casas. Por fin, o 26 de marzo de 2015, ven a ministra Ana Pastor a anunciar a súa revocación dese tramo. Isto leva a que o 28 de outubro de 2015 temos un favorable do informe de Fomento, co cal enviámoslo directamente a conseguir a memoria ambiental de medio ambiente. O 9 de diciembre deste ano conseguimos o favorable da memoria medioambiental, É dicir, conseguimos un plan xeral que ten 32 informes favorables de todas as administracións necesarias, que ten favorable a memoria ambiental, que recolleu en 3 meses 1.800 alegacións, das que máis de casi 1.200 son favorables, é dicir, máis do 60% das alegacións son favorables, o cal significa que hai moito veciño que está esperando por este plan, pero sobre todo que está esperando o Concello de Mos para o desarrollo e o progreso de Mos. Urbanismo, este departamento que tanto necesita esta ferramenta. Levamos traballando con as normas subsidiarias desde o ano 92, fai 23 anos. Como podemos funcionar entonces? O que máis quero recalcar en todo isto deste traballo é que en todo momento nos estuvemos reunindo e traballando o Partido Socialista, o BNG e o Partido Popular. En todas as reunións estuvemos presentes os 3 partidos. Me vou a dicir sobre todo os portavoces, Alfonso Miguel, que estuvemos reunidos cada vez que chegou un informe sectorial. Estuvemos reunidos cada vez que viu o equipo redactor cas alegacións de cada parroquia. Estudiamos parroquia a parroquia, alegación a alegación, como quedaba a situación. Por iso me sorprende tanto as últimas... O único que lle podo pedir un pouco é decir coherencia, un pouco de coherencia e sobre todo responsabilidade. Me gustaba antes cando decía Alfonso que hai que ter responsabilidade, sobre todo que estamos aquí como corporativos para defender o patrimonio de Mos e os intereses dos veciños de Mos. Entón eu creo que sinceramente aprobar o plan xeral de Mos é defender os intereses dos veciños de Mos e defender unha ferramenta tan útil e necesaria para o desarrollo e progreso de Mos. Eu creo que os veciños nos votaron para ser responsables e coherentes co desarrollo de Mos. O BNG con vamos a dicir de excusa, porque o sinto Miguel, non podo dicir outra cousa, unha segunda exposición, non cabe por lei. Aquí hai un proceso que seguir e hai unhas leis que temos que cumplir. Temos un secretario que estaba hasta ahora e agora unha secretaria que son quen dicen se fai falta unha segunda exposición ou non.
Sabes que non é necesaria porque non hai cambios sustanciales neste plan. Non tería ninguna lógica, aparte, é dicir, dar unha segunda exposición, está informándose a todos os veciños, está exposto ahora mismo no Concello e teñen información total. Que había que contestar as alegacións antes. Repito, temos que seguir unha lei e un proceso. As alegacións se contestan no momento que se aproban neste pleno. A partir de hoxe se contestan todas as alegacións. 1857 alegacións van a ser respostas. Cada un vai ter a súa resposta e cal é a razón por que non. Teríamos que estar orgullosos deste plan. Este plan que vou a pasar a decir o favorable, porque realmente hai outros partidos que, o mellor, prefieren decir, intentar ensucialo, intentar manchalo, intentar andar con particularidades. Sinceramente, non me vou a manchar en nada diso. Eu vou a defender o todo positivo que ten este plan. Gañemos, perdonad que non vos nombre, pero que sinceramente este plan foi un traballo que levamos estes tres partidos, o Partido Socialista, o BNG e o Partido Popular, hasta a día de hoxe, despois de 10 largos anos. Sinceramente, desde junio que tomastes posesión, eu creo que se vos dixo que cando quixerades, que as reunións que quixerades, unha reunión que quixestes ter co equipo redactor, empezastela pedindo en julio, tuvémola en septiembre, o 23 de diciembre, fai unha semana, me pedíades os planos de aprobación inicial. Pois, sinceramente, creo que pouco podedes opinar nunha semana. Que queredes que vos diga? Desde junio que estades, creo que o que máis importante tiñamos neste momento encima da mesa do Concello era o plan xeral. Calquer partido que entrara se volcaría en pleno no plan xeral. Sinceramente, nada que decirvos. Sí quero destacar todo o positivo do plan xeral. Empezo por iso, que é unha ferramenta áxil e actualizada que tanto necesita o organismo despois de 23 anos. O crecemento dos núcleos rurais, algo que parece o mellor sin importancia. Pasamos de 39 a 119 núcleos rurais. Imaginarvos o que significa iso en crecemento para nós. Mellora dos viais existentes e creación de novos eixos estruturantes que melloran a accesibilidade. Tanto no medio rural como no urbano, a mellora de servicios e aumento de espacios libres, xardíns e equipamentos que mellorarían a calidade de vida. Sobre todo digo porque hai quen dice que non hai novos equipamentos e eu non sei se realmente leestes a memoria do plan xeral, porque aumentan os novos solos dotacionais en 322.579 metros cuadrados. Os novos solos de infraestructuras, 86.854 metros cuadrados. Novos espazos libres e zonas verdes, 401.209 metros cuadrados. Pero despois miro en algúns folletos que non hai novos equipamentos no plan xeral. A verdade, é un consello, leemos a memoria do plan xeral. É importante. Implementación do carril bici no eixo Fuxeiros ás Pozas. É outro detalle que o mellor teñades que ler. Consolidación e mellora da estrutura urbana. Mellora a organización do solo industrial, minimizando a situación actual dispersa. Aí tamén me teño que referir ao bloque. Que sí, que sei que non está de acordo con que as empresas queden dispersas por nós. Estamos de acordo en que non pode seguir esa situación e que teñen que ir a un polígono, pero as que están, están. O que non vamos a acabar é con elas, e cerrar e quitar postos de traballo. Iso non estamos dispostos, Miguel. Este goberno non está disposto a iso. Entón, as que existen, siguen existindo e quedarán o mellor posible. A partir de agora, se ordena o territorio. En iso consiste un plan xeral. Por iso é tan necesario aprobalo. Conservación da paisaxe natural, potenciando áreas de alto poder ecolóxico, protección do galiñeiro e do galleiro, que nombran tamén en algún folleto. Volvo a repetir, miro que non leestes a memoria do plan xeral, ou non o entendedes ou algo non funciona, porque hai protección do galiñeiro e do galleiro, que pedíades nunha moción recientemente. Recuperación do patrimonio cultural e recursos culturais, que tamén se nombra, que se non se... Mirad, hai un catálogo que identifica e pone en valor e recoñece todo o patrimonio do Concello de Mos. Capacidade edificatoria para unha poboación posible de hasta 30.000 habitantes, o cal significa 5.782 novas vivendas. Que significa para Mos? Desarrollo, progreso. Que significa para os veciños de Mos? A finca que teño ao lado, que podo edificar, que podo facer unha casa, pisos que se van a facer. É necesaria unha zona urbana en Mos? Pois sí, é necesaria tamén, para que Mos creza, para que Mos se desarrolle. Creación de novos solos urbanizables terciarios, que parece que estamos en contra deles. Pois non, dinamizan o comercio, implantan novas empresas comerciais, crean postos de traballo, dan vida a Mos, que é o que Mos necesita. Zonas como Sanguiñeda, Porteliña, Resenxo, Monte, Rans, Portela, todas se desarrollarían. Desarrollo dos solos urbanos.
Vamos ás parroquias, as 10 parroquias de Mos. A maioría dos veciños, e creo que a iso tamén recordo que chegamos á mesma conclusión, o Partido Socialista, o BNG e o Partido Popular, que estábamos de acordo en trasvasar do solo urbano ao solo rural, porque as alegacións iban todas encaminhadas a quero que a miña finca do lado poida ser edificable, quero que a miña casa se poida legalizar, quero que o núcleo se abra e chegue a donde estou. Pois vamos a hacer un pequeno resumen, porque non consiste todo o mundo que quere saber que ten toda a información disponible en urbanismo no Concello. Tornela, 109 vivendas novas, quere decir 109 parcelas edificables. Petelos, 369 núcleos rurales, 369 fincas edificables, 249 en urbano, que crece, de 6 a 8 núcleos rurais. Algo tan importante, Torroso duplica a cantidad de vivendas, ten ahora mismo 509 viviendas, pasa a ter 516 viviendas novas máis, é dicir, duplicamos a 1000 e pico viviendas, de 8 pasa a 18 núcleos rurais. Peinador, a 57 novas viviendas que pode haber na zona urbana para desarrollar. Guizán duplica tamén a cantidad de 200 novas viviendas, de 4 a 7 núcleos rurais. Louredo, 185 novas vivendas, pero máis importante Louredo, de 5 pasa a 15 núcleos rurais. Canta casa e canta finca necesitaba estar en núcleo rural. Mos, 584 novas viviendas, de 5 a 13 núcleos rurais. Cela, 347 novas viviendas, pasa de 6 a 19 núcleos rurais. Quero que quede claro que significa iso, de haber 6 núcleos rurais a pasar a 19 e que a maioría das edificacións, a maioría de fincas non estaban en núcleo rural, non eran edificables e non estaban legales como era debido, que agora quedan todas legalizadas como ten que ser ordenado. Cameiga, 1472 novas vivendas, 495 núcleos rurais, como é normal que a zona máis urbana, 977 en zona urbana, igual que Sanguiñela, 714 en zona urbana e 350 en núcleos rurais, e Pereiras, 301 novas vivendas. É dicir, todas as parroquias crecen, todos os núcleos rurais crecen, se duplican e se triplican os núcleos rurais, as zonas urbanas se desarrollan, as zonas terciarias se desarrollan. Sinceramente, non podo entender como nadie que esté sentado no sitio da Corporación Municipal pode votar en contra dun plan xeral que tanto necesitamos. Un plan xeral que tanto lo hemos prometido todos os partidos. Todos no noso programa electoral, cada vez que vamos ás eleccións, vamos a aprobar o plan xeral. E agora temos a suerte conseguida con moito traballo, conseguida despois de ter 32 informes sectoriales aprobados, de ter unha memoria ambiental aprobada, de haber gastado 400.000 euros de todos os vecinos, de diñeiro público. Recorden que o plan xeral ten un coste que aparte do traballo dos arquitectos municipais, de todo o Departamento de Urbanismo durante 10 anos, 400.000 euros que se gastaron e sin ningún motivo, sin ninguna razón, queren botar todo pola borda. Pois sinceramente, este goberno non vai ser tan irresponsable, porque temos claro que prometemos que íbamos a aprobar o plan xeral e o vamos a aprobar porque Mos o necesita, os veciños o necesitan e o desarrollo e o progreso de Mos depende deste plan xeral e o Partido Popular non vai permitir que non se aprobe. Só pido unha cousa, non lle vou pedir que voten a favor, eu entendo que ten que ser un pouco fuerte votarnos a favor porque parece que vai en contra das súas ideas. Me gustaría que non fixeran política con este tema tan serio. Me gustaría que pensaran 5 minutos con coherencia e pensaran que necesitamos, que é o importante para Mos e os veciños de Mos. Só lle pido unha abstención. Creo que o mínimo que deben facer, dejar que Mos creza. Esa pluma non é de Caliña. Vese vos a pluma. Pido silencio, por favor, e continuamos co debate. Ten a palabra o Partido Gañán. Bons días a todos. Vamos a ver, tamén como acaba de decir a vocira do Partido Popular neste asunto, nos chegamos no mes de xullo, nos incorporamos e pois solicitamos unha reunión de todos os concelleiros co equipo redactor. Se nos foi postergando esa reunión e finalmente, pois a final se celebrou no mes de setembro. No mes de setembro levamos unha serie de
de irregularidades que entendíamos que se debían corregir, porque este peixón ten irregularidades por todos os lados. Se pretende aprobar tal cal está, probablemente xa non só hai algún particular, asociación, que yo poda botar abaixo, que yo poda anular, senón é a propia Xunta a que na súa última memoria ambiental dice que hai infinidad de irregularidades que se deben subsanar, e moitas delas que siquiera son subsanables tal cal como están. Nesa reunión que tuvemos co equipo redactor, lle puxemos, lle manifestamos as irregularidades que debían ser modificadas, e despois de empezamos sobre as 10 da mañá, terminamos sobre as 1 a 2 da tarde, quero decir que o plan xeral xa estaba cerrado e rematado, e non había ninguna posibilidade de modificar. Esa é todo o que podemos facer en ese momento. Non se nos deu posibilidade de modificar, de subsanar, de mellorar, sobre todo, o que estaba feito, porque é certo que hai algunhas cousas que están feito, pero na súa maioría perxudica os intereses xerais do Concello de Mos, favorece a moi poucos veciños en contra dunha inmensa maioría. Nós, en primeiro lugar, queremos criticar a falta de transparencia amosada polo Partido Popular o facer coincidir a exposición do peixón nestas datas de Nadal, concretamente que a cantidad de festivos que existe polo medio. Empezou a exposición o lunes pasado hasta onte, tendo en conta que ademais dos domingos existiron os festivos de Navidad. Tampouco se lle permitiu ou se lle entregou as alegacións que fixeron a resposta a esas alegacións que fixeron os particulares, esperando a súa aprobación provisional para mandala. En terceiro lugar, queremos solicitar, e por iso nos vamos a opor, que se leve a cabo unha segunda exposición pública. Sí, se debe levar a cabo esa exposición pública porque hai modificacións sustanciales do planeamento. Claro que hai modificacións sustanciales. Concretamente, se clasifican e califican dous novos suelos urbanos delimitados terciarios. Un é o 06 e outro o 07. O 06 é o que está no núcleo rural de Regenjo, que, por certo, o destroza completamente. E outro é o que está donde se sitúan as naves de Chousal, ao lado do Carón, ao lado da autovía 55. E despois, eses dous núcleos, eses dous suelos urbanos urbanizables delimitados terciarios perxudican a población que está nas inmediacións deses núcleos. Por qué? Porque se verá perxudicada polo tráfico pesado, se verá perxudicada polo ruido e pola contaminación. En segundo lugar, hai un cambio do trazado do vial de nova creación, que é o que ten previsto unir a zona de Puxeiros cas Pozas. Ao haber un novo trazado, hai novos afectados. De feito, hai afectados terrenos de protección de aguas. Cando menos hai que escoitar a todos aqueles que teñen intereses particulares ou xerais neses terrenos que sufren novas afeccións. Por lo tanto, é obligatorio, así o dice a LOUGA, a Lei do Solo de Galicia, que se debe escoitar os novos afectados e debeslle dar oportunidade para facer alegacións. Tamén queremos criticar que este peixón se intente aprobar as presas sen adaptarse á nova lei do solo que se pretende aprobar en cuestión de días, que non se adapta á nova normativa. E, polo tanto, mal defende os intereses xerais. Sí que é certo que temos unha necesidade urxente de aprobar un plan urbanístico. Debía estar aprobado de hai 25 anos. De feito, o crecemento desordenado do Concello de Mos se debe fundamentalmente a iso. Pero o que pasa é que non podemos aprobar calquer peixón. Debemos aprobar un peixón que ordenado, planificado, que favoreza os seus habitantes e que permita unha vida digna e saudable. Nos queremos, porque analizar aquí todo o peixón é imposible, estamos falando de miles de metros cuadrados, de hectáreas, pero sí que hai cuestións fundamentales que afectan a todos os veciños e que se deben subsanar. En primeiro lugar,
queremos falar das alineacións e anchos previstos para as carreteras dos núcleos rurales. Polos núcleos rurales pasa o transporte escolar e agora se ten previsto implantar o transporte intramunicipal. Esas estradas teñen anchos que non superan os 8 metros. Con ese ancho é, se non imposible, moi difícil que se poda mover con soltura o transporte escolar e o transporte intramunicipal. Vai haber auténticos problemas. O transporte escolar, hoxe en día, fai números para pasar por moitas parroquias. Ocupa todo o ancho da carretera e nas curvas se atopa cos vehículos de frente. Pois esas situacións non se solucionan. Eses núcleos rurales deberían ter anchos de carretera mínimos donde pudera, porque nos núcleos rurales tradicionales históricos en algúns tramos non se pode ampliar, pero en outros sí, anchos mínimos de 10 metros. Despois, os viales principales e vertedradores do concello. Eses viales principales, como son a carretera de Arrans a Peinador, a carretera de San Eleuterio a Pereiras, a carretera de Puxeiros a Mos, a carretera de Generoso Domínguez a Cela, entre outros, debería contar con Beira Rúa, por lo menos unha, e carril bici. Iso non está previsto. Eses viales deberían ter un ancho mínimo de 15 metros. Sin embargo, se manteñen os que hai, que son os de 8. Estamos nos mismos problemas. Sin embargo, si se crea un novo vial que unirá a zona de Portela con Porteliña, un vial que por certo, é inejecutable, se non me pregunten o señor interventor, que en este caso aquí non está, porque ten un coste superior aos 8 millóns de euros. Ese coste é inasumible para o Concello, ademais iría a cargo dos presupostos municipais. É inasumible para o Concello. O que hai que añadir a deuda que ten o Concello, que supera os 11 millóns de euros. Por lo tanto, ese vial non se pode ejecutar. Pero que ademais de non se poder ejecutar, non se desarrollan eses viales que xa están feitos, que deberían ser os vertebradores do Concello. Existe outro problema que, ademais, eses anchos, esas alineacións carecen de homoxeneización, é dicir, son irregulares. Solo comprobar a estrada de Alto de Puxeiros ao Rebullón, a estrada do Alto de Puxeiros a Peinador, a antiga estrada nacional 120 o seu paso por a urbana de Puxeiros, a estrada de Sanguiñeda, a antiga nacional 120. Aí as alineacións son auténticos acordeóns. Mire, desde o Alto de Puxeiros a Peinador, perdón, desde o Alto de Puxeiros ao Rebullón, nos atopamos unha alineación, un ancho de carretera de 17 metros nun punto, 12 metros noutro e 15 metros a partir despois de cruzar o puente da autovía. E se modifican en función dos veciños, de quen é o veciño que se atopa o carón deste vial. O vial de Sanguiñeda é máis adiante. Ten un ancho inicial a salida da autovía 55 de 16,50. Incrementa a 25 metros. Se reduce a 16,50, pasa a 20, xusto se reduce a 14, un punto máis estreito, que por certo coincide do que acaba de comprar unha persona moi relacionada con un concelleiro de aquí. Pasa a outros 550, 17 metros, 15,80, 22, xusto onde ten a salida do polígono industrial que crea o señor Andresío e outros, afectando as viviendas colindantes, e vais outra vez antes da Rotoma Costiera a 17,50. Isto é unha alineación, isto é unha reordenación, isto é unha mala reordenación. Despois, seguimos. Falamos dos residenciales, usos industriales e usos terciarios. Non hai separación, hai unha auténtica amalgama. Mire, desde a rotonda de enfrente do ambulatorio do Rebullón hasta o puente da autovía, hasta onde está as naves de Altrans, todo iso se convierte en solo industrial. Solo industrial enfrente dun ambulatorio e dun hospital psiquiátrico. Os problemas derivados da contaminación, tráfico pesado e ruido. Continuamos desde Rotonda de Puxeiros hasta Motel Aeropuerto, toda esa franja
hectáreas e hectáreas suelo industrial, pero non só se consolida o suelo industrial que hai, sino que se crea moito máis. As zonas verdes pasarán a ser suelo industrial. Por debaixo desa vía, por encima de Copo Ibérica, e hasta prácticamente está a policía local, todo será suelo industrial. Por debaixo, donde está Martínez Souto, se crea un novo SUDI. De feito, a memoria ambiental enviada pola Xunta dice que iso é irregular, porque non só se consolida, pero o que se crea que se mande para o polígono da Vigalaña, que está vacío. E, sen embargo, se crea máis suelo industrial. É dicir, toda a área urbana de Portela está rodeada de suelo industrial. Problemas de tráfico pesado, ruido e contaminación. O mismo pasa con Sanguinera. Se consolida onde están Maderas Iglesias. Se debería recalificar e mandar algo polígono industrial. Non, se consolida. Pero que a maiores se crean SUDIs novos, suelo urbanizable delimitado industrial, detrás da discoteca Queen e detrás de Deportes González e incluso do outro lado da autovía. Estamos estrangulando o suelo urbano, estamos empeorando o nivel de vida das persoas que viven nesas zonas. Tamén se crea suelo urbano terciario no medio de núcleos rurales, concretamente o de Regenjo. Ese núcleo rural, ese sudete é unha cacicada. Ese sudete vai desde o concello hasta a emisora de Valteiro e hasta o núcleo rural da Laxe. Todas esas persoas que viven aí van a ver afectadas polo ruido, transporte, contaminación. De feito, hoxe en día, habendo moita menos empresa da que está programada a instaurar, hai auténticos problemas de tráfico no carril de servicio da autovía. Hai un montón de atascos derivados dos trailers que pasan por esa zona. Se iso se amplía, esa zona será intransitable. Falamos de que non existe separación do que é suelo urbano, suelo urbanizable, suelo residencial, do suelo industrial e do suelo terciario. Vale. O problema é que tampouco existen vías de comunicación alternativa. Estamos obligando a o tráfico pesado que se dirige a esas empresas a pasar polos centros urbanos. É dicir, o que vai ao Rebullón terá que pasar obrigatoriamente polo Alto de Puxeiros. O que vai a Monte Faquiña terá que pasar polo Alto de Puxeiros ou por Peinador. Suelos urbanos. O que vai o novo SUDI que está ao lado da área de Martínez Souto terá que pasar pola carretera de Mos, de Puxeiros a Mos, atravesando o suelo residencial ou que está previsto crear, ou ben atravesar a carretera da vía, atravesando o rural da Rana. Se vai ese novo vial, ou está proyectado para ese novo vial que unirá Portela con Porteliña, e sen embargo non se utiliza para dar salida a ese tráfico pesado, se ter que atravesar as zonas urbanas. Isto non é planificación, isto non é chapuza. Debe ser mellorado. É imposible aprobar isto, porque os problemas que hoxe en día temos, sobre todo os habitantes das zonas urbanas, se verán incrementados. Dice vostede que existen novos espacios verdes, novas dotacións. En na zona de Portela prácticamente non se crea nada. Existen os dous que hai, que son o da feira, que non é nada, un que está en frente de outro, e non existe absolutamente nada. Eso sí, no medio da zona urbana, onde está ahora mismo a serra, o aserradero, ali se deixa no medio dunha zona urbana unha zona rústica forestal, nun espacio verde con todas as vistas da ría de Vigo, e sen embargo non se utiliza como para facer un parque. Iso é un exemplo, e como en Mos hai moitos. Existe tamén unha falta de homoxenización nas alturas. Se ben é certo que se baixaron as alturas de 6 alturas nas zonas residenciales a 4 ou 3, a maioría dos casos. Existe unha zona concreta para beneficiar a determinadas persoas concretas donde esas alturas van a 5, é dicir,
Se todo está entre 3 e 4, aí de repente incrementa. Iso está xusto detrás donde está o bar Pérez, bar Floreano e nas naves de Redú. Esas alturas se deben baixar a 4. O mismo pasa cas naves no suelo terciario que está na zona das Angustias. Concesionario de Ribada, nave supermercado Lidl e supermercado Cádiz. Xusto na zona urbana, ao lado de Porriño, lle metemos as naves máis altas de todo o Mos, 4 plantas, cando no resto do concello as naves poden entre 2 e 3 plantas. Debe haber unha homoxeneidade e non se consigue. Teñen un problema co Pexón. O Pexón é que non cumple a normativa. Mire, ríase. O Pexón de Vigo o acaban de botar abaixo por falta de memoria ambiental. Aquí temos unha memoria ambiental, unha memoria ambiental que é desfavorable e que recolle prácticamente o que estou dicindo. De feito, nos piden que aprobemos este Pexón sin haber corregido previamente esa memoria ambiental, as irregularidades que recolle esa memoria ambiental. En segundo lugar, o Pexón carece de informe paisaxístico. É obligatorio según a lei do solo. Solo por eses trámites se están columpiando e favorecendo que o traballo de 7 anos e unha cantidad inxente de cartos, concretemos 8 anos, de 2007 a 2015, 8 anos. E unha cantidad inxente de cartos, concretamente 400.000-500.000 euros do patrimonio municipal se desperdician e que hai que empezar de cero. Nos solicitamos que se elimine o sudete 06 que está dentro do núcleo rural de Regenjo, igual que o pide a memoria ambiental. Pedimos que se elimine o SUDI 01 ao lado da presa Martínez Souto, o mismo que fai a memoria ambiental enviada por a Xunta. Debese eliminar o texto que recolle a normativa urbanística en relación ás condicións de edificación do suelo do núcleo rural, que di que excepcionalmente se permitirá a edificación en parcela menor a mínima ou cunha fonte a vía pública inferior ao mínimo cando dita parcela se atope entre dúas colindantes edificadas que lle imposibiliten alcanzar os parámetros mínimos. Isto permitirá que aquelas parcelas que non reúnen os metros mínimos, en este caso no núcleo rural 500, 750 ou 1200, podan edificar incluso en parcelas de 200 metros. Isto vai dar lugar a infravivienda, viviendas que non cumplen os requisitos mínimos de habitabilidade. E ademais permitirá que según o partido que goberne en cada momento, pois permita aos veciños edificar e a outros non. Ademais vai colapsar o servicio urbanístico do concello, tanto dos técnicos, os servicios jurídicos, e vai a meter o concello en multitud de pleitos. E despois por enunciar outras infinidade de irregularidades, pero simplemente a modo de exemplo que se deben eliminar. Se debe eliminar o suelo urbano delimitado terciario de Porteliña. Ese suelo delimitado terciario é unha barbaridade porque está no núcleo rural, o igual que lle pasa ao núcleo rural de Regenjo. O suelo urbanizable delimitado terciario que pretende implantar no núcleo rural de Regenjo. O mismo pasa co suelo residencial de 4 alturas que se prevé construir en frente do concesionario de Ribada. Iso só favorece a unha familia e está no medio o depósito da traída de agua do Rebullón, ao lado entre o colegio olar e a autovía e a ponte da autovía, nun talud de 20 metros permite construir unha edificación de 4 alturas, que é unha barbaridade. Por certo, que pertenece tamén ao favorecido os que teñen a farmacia, e só por iso se recalifica. Vese a pluma. Vese a pluma, aí está. En Cotoce,
cando normalmente estamos en un núcleo rural histórico tradicional e como moito lado un núcleo rural común, aquí hai 2 núcleos rurales comuns. Un núcleo rural común de 3 casas, o máis do resto. Únicamente se recalifica para favorecer a determinadas personas. Isto tense que anular. Por certo, non cabe núcleo rural común cando as viviendas que recolle son menos de 3. O sea, non superan as 3, mellor. Se ven, hai moita xente que pode estar contenta porque se recalifica a súa finca. Teñen por seguro que a Xunta vai a botar abaixo a mitad, polo menos a mitad do suelo recalificado, tanto sea industrial, terciario como residencial. O suelo urbano industrial está sobredimensionado, non o dicimos nós, o dice a Xunta de Galicia. E a Xunta de Galicia dice que ese suelo ten que ir para o polígono da Vegadaña, que por encima se amplía. Non estamos en contra de que se amplíe o polígono da Vegadaña, porque se favorece a conexión con autovía A55, se lle dá unha segunda salida. Pero o resto que non só que se construía, sino que se crea novo, e sobre todo ao lado das zonas urbanas dentro dos núcleos rurales, se debe eliminar. Por iso vamos a votar en contra, porque isto non favorece os intereses xerales de nós, sino os intereses favorables de determinadas persoas concretas. Gracias, Partido Socialista. Despois de escoitar a exposición simplemente vamos a empezar a intervención merece máis creo que para non sei se voy a facer alguna aclaración. Parece que queda sin sentido Nos escucha. Que se fale tanto de coherencia, que apliquemos a coherencia dos grupos da oposición e que, polo tanto, que non votemos en contra, senón que nos abstenamos. Parece que deixa sin valor o feito de que nós, xa por activa ou por pasiva, dixemos que este non é o noso plan e que, por tanto, vamos a abster. Non nos facemos porque non lo digo Partido Popular, temos os nosos motivos. Pero se aplicamos a coherencia, pero despois de haber escuchado aquí a algunhas persoas e haber escuchado aquí nomes, que tal vez triste que veníamos aquí a falar de nomes cando estamos aprobando ou non aprobando un plan xeral, dicir que a mellor tiñámonos que abster, que empezando por mí mesmo, tiñámonos que abster a maior parte dos conselleiros que estamos aquí, porque eu vou falar por min, e non por ninguén. Eu me dou o meu nome, que presentei 3 alegacións ao plan xeral de 3 propiedades miñas neste concello, unha delas está aceptada. E o feito de que eu este aquí agora mesmo dicindo que unha delas está aceptada, según o que se nos explicou na última comisión, implicaría que o que estou facendo é ilegal. Porque eu xa estou informando de que situación tiene unha parcelamento. Por que digo isto? Digo porque achacamos os socialistas que reclamáramos que se comunicase os veciños con anterioridade para que con tempo puderan ver como quedaban as súas fincas e preguntar o porqué. Simplemente eso. Simplemente eso. Os socialistas non pedíamos porque entendíamos que era ilóxico abrir un novo prazo de alegacións para todo o mundo, porque eso sería empezar de novo, e os prazos son os que son, e a lei é a que é, e a lei vai a cambiar nos próximos meses. Si é certo que no básico non varía demasiado, por lo que poden ver por o anteproxecto de lei da nova lei do solo de Galicia, pero si é certo que nos plazos legais obrigaría o Concello de Mos a empezar de novo, pero non só eso, senón que eses casi medio millón que se falou antes, a cifra exacta, eu non a sei, pero bueno, puxos aquí encima 405.000 euros que nos leva aportado a Xunta para a elaboración deste plan xeral nestes últimos 8 anos. Decir que eses cartos, e o que hai que informar os veciños de Mos, eses cartos habería que devolverlos, así como se informados por o anterior secretario municipal. É dicir, non é só que nos boten atrás e hai que empezar de novo, senón que hai que devolver os cartos que xa nos deron, cartos que xa lle pagamos á empresa que desenrolou ben ou mal este plan. Dito isto, que fai o Partido Popular? O Partido Popular dice que non. Eu aquí, agora mesmo, non só na comisión, senón agora mesmo aquí vostede, o que dixo é que cumplen a lei e que a normativa dice que non se poden contestar hasta que pasen o trámite de ser aprobado ou non aquí. Dicirlle que o simple feito de que se faga público no Concello a exposición, sexan 6 días, 5, seguimos pensando que
que o período non era o máis axeitado para que a xente se poida acercar, porque é demasiado festivo neste período, esa era o punto no que nós non estábamos de acordo, non era ningún outro. Pois entendemos que está sin cumplir. Se vamos a eso, se incumplimos mandando as cartas, tamén incumplimos abrir a porta e indo preguntar ali, e eu poder decir aquí que unha das miñas 3 alegacións foi aceptada, as outras 2 aceptadas. A lei establece uns mínimos, excepto parece que vostedes non queren entender. Digo non queren, non é que non entendan, non queren entender. A lei establece uns mínimos, é dicir, a lei dice que hai que poñer esta botella aquí, pero non dice en ningún momento que non se pueda poñer outra botella ao lado. E, por tanto, nós o que decimos é que esas persoas que o boteiro de Gañamos expuxo hai un momento onde se producen cambios, non vamos a entrar se son sustanciais ou non, porque non somos técnicos para poder decirlo. Os técnicos municipais que estaban outro día ali afirmaron que non eran cambios sustanciais. Por tanto, nós non temos por que desconfiar dun técnico. Eu, sinceramente, de ingeniería coñezo bastante pouco, por tanto, teño que fiar dos que me dicen que legalmente e jurídicamente e, ademais, técnicamente, pois é o correcto. Bueno, pois, se así, a que así sexa. Pero non son cambios sustanciais, bueno, pois de acordo, non son. Pero nós o que queremos é que se poida, que os veciños poidan coñecer con tempo e que de verdade se sintan implicados de que este é un plan xeral de todos os veciños de Mos. O tema das porcentaxes, bueno, variou bastante. Eu lembro-me que na campaña municipal eu facíame eco do último cálculo que se me dera, falábase dun 60%, así o dixen varios de Xaquén, aquí supoño que poucos pola repercusión que tuvemos nas urnas, pero mediáticamente falábamos dun 60% de alegacións aprobadas, despois especificouse nos que era o 58%, agora xa resulta que temos o 70%. Alegrámonos porque en todo caso, se finalmente de 1.800 ou 1.200, eso significa que haberá moitos máis veciños contentos. Estamos falando dunha poboación de 15.000 persoas, pois poñámoslle que hai en torno a 5.000, 6.000 vivendas no Concello de Mos, familias, en todo caso, que alegarían. Entonces vamos a supoñer que estamos falando dun plan que, en principio, se non alegaron, é certo, con un plazo de 2 meses ampliado máis, se non alegaron ou as alegacións foron contestadas nun 70% positivamente, pois debería de ser un referendo, en todo caso, do plan xeral. Nos aportamos este plan xeral, nos sentámonos, fixemos as nosas alegacións e foron a maior parte delas aceptadas. Creo que igual que o outro grupo que estaba sentado nesa mesa, o Bloque Nacionalista Galego. Si é certo que nós, a unha das alegacións, digo porque agora o Grupo Municipal de Gañamos pon encima da mesa que o tema dos SUDIs, nós non pedíamos a supresión de nós pedíamos a supresión de absolutamente todo. Non queríamos consolidar os SUDIs do Concello de Mos. É dicir, non se trata de asfixiar as empresas que están instaladas, senón que a súa vía de ampliación, de melloras, teña que pasar, por suposto, facilitando o Concello e exixindo o Concello a Xunta, pero ao final é quen ten a determinación coa lei co prezo do solo, e que seguimos defendendo que é, neste caso, prejudicial para os veciños de Mos e para os intereses do Concello de Mos, porque temos un precio moi elevado, simplemente porque estamos ao lado do Concello de Vigo, e non tendo en conta que estamos a menos de 15 minutos dos polígonos de Valença, onde regalan o suelo industrial. É simplemente porque contraten traballadores desa zona, ou sea, portugueses. Entón, ante esa situación de que somos pouco competitivos, as empresas marchan de Vigo porque non teñen espacio e non paran en Mos. Nos pedimos a supresión da totalidade dos SUDIs, non de un, nin de dos, de todos. Nos entendemos que os veciños de Mos, un planeamento do ano, por chamarlle de alguna forma, novas subsidiarias, do ano 92, vivían unha situación onde isto foi un campo de champiñóns, aquí no baixo de calquera casa montabas unha nave, primeiro montabas a nave e depois unha casiña encima para vivir, e así fomos tirando ata o día de hoxe. Pero eso ten que cambiar. Nós pensábamos que eso é unha das cosas, dos cambios fundamentais que ten que levar o plan xeral de Mos. Pero sí é certo que como concelleiros e como corporativos deste Concello sabemos cales son as necesidades dos veciños de Mos. Estemos ou non estemos de acordo, mellor por principios políticos e ideolóxicos, pero sabemos cales son as necesidades. E hai que decir aquí que cando fomos a falar cas asociacións, sexa por motivos electorais, porque van a ser coñecer as necesidades que pode ter, ou sexa simplemente porque se estaba facendo unha ronda de necesidades por as distintas asociacións, comunidades de aguas, comunidades de monte, pois o primeiro que se preguntaban aos veciños é que pasa co plan xeral de Mos. Esa é a verdadeira, e non nos podemos negar. O
Gustenos a nós, guste o Partido Popular, a necesidade e o que che preguntan os veciños de nós era que pasaba co plan, porque tiñan urxencia porque se aprobase. O noso modo de ver, as datas non foron as máis axeitadas para facer esta aprobación. Por iso de aí que entendésemos que había algún motivo oculto, por lo cal tivera que ser nestas datas e tivera que dar. Na última reunión, digo porque na prensa figura que vai a ser aprobado no mes de xaneiro a nova lei do solo. Decirles que na reunión díxosenos que era marzo, que iso iba a ser de marzo, porque está falando de que son 2 meses máis para esa aprobación que ten que ser tramitada no Parlamento Galego, e que, bueno, polo que nos van chegar os nosos compañeros do Grupo Parlamentario Socialista no Parlamento Galego, pois, como mínimo, estamos falando do mes de marzo. Entendemos que o feito de simplemente quitarlo destas datas e poñelo a partir do Día de Reis, estamos falando de que nen que estuveramos hasta o 30 de xaneiro, pois non pasaba absolutamente nada. Ganaban os veciños e ganaba este goberno, por non decirlo, este goberno, este concello ganaba en transparencia e calidade democrática. Entendemos non, pero bueno, cada un defende as súas posturas e a súa forma de verlo. E aí era onde nos protestábamos. Nós non podemos votar a favor deste plan xeral, porque non estamos de acordo en como se elaborou este plan xeral. É dicir, non estamos ca estrutura de planeamento que se quere facer a elevar a cabo aquí. Nós non decimos que isto non fora no seu día traballado por unanimidade. Nós tamén temos que decir que este plan xeral, contando sobre todo ca súa axuda, empezou, como ben dicía antes, nese calendario de Adviento que nos explica aquí a Concelleira de Urbanismo, pois empezou co bipartido. Bueno, pois co bipartido comezou, gracias ao seu apoio non se deu adiante, por eso é que, e na que solo sea irónicamente, merecen vostedes aprobarlo en solitario, porque así levanse vostedes todo o mérito. Decirles que nas eleccións levábamos, nas eleccións levábamos prácticamente todo no noso programa, porque sabíamos desa necesidade, levábamos o tema no noso programa electoral de a aprobación do plan xeral. Bueno, decirles que vostedes non só levaban eso, vostedes editaron as municipais 2 libros, un era de programa e outro era de feitos. No de programa decían que rematar o plan xeral e no de feitos decían que xa o remataran. Entonces, vostedes mismos prometían que, evidentemente, estamos hoxe aquí para tratar de facer. Coherencia e responsabilidade, pídesenos. A responsabilidade nos entendemos por non ir en contra do desexo dos veciños de Mos. Mayoritariamente, os veciños de Mos non é que queiran PP ou queiran PSOE ou queiran Gañamos ou queiran Bloque, queren plan xeral. Hai unha frase que non me gusta, que non nos gusta os socialistas, pero a mí particularmente non me gusta, pero que por desgracia así, máis vale que a repite moi a miúdo, neste caso, pois, o representante da empresa que redactou o plan xeral, e que máis vale un mal plan que non ter plan. Nos temos, por desgracia, temos unhas normas subsidiarias do ano 92 que se quedaron máis que obsoletas. É moi difícil explicarle a xente que cando unhas normas subsidiarias o que se permitiera simplemente construir a carón dunha carretera e que a xente agora, pois o que se dice, pois a miña finca dá a carretera e ten todos os servicios. É moi difícil explicarle, sí, pero a casa máis cercana queda 1 kilómetro. Entón non vas a poder facer. É moi difícil explicar cando estás así. E por suposto un plan xeral non vai a contentar a todo. Como decía, non vamos a entrar a valorar, porque senón teríamos nos caster a totalidade dos que estamos aquí, porque temos alegacións presentadas, pero non vamos a entrar a valorar as accións particulares de cada un. Que aquí se está tratando de legalizar moitas cousas, é certo que se está facendo. Estáse facendo, poño un exemplo moi claro. Eu non necesito, como decía, ir a falar de concelleiros, nin familiares de concelleiros, nin máis. Eu poño algo que puxen encima da mesa nos últimos 4 anos, e que sempre se me daba, pois a resposta variaba dun mes a outro, que era o tema da nave de Campos. Eu sigo dicindo o mesmo. Varía moito do que poida preguntar neste momento ao que poida preguntar a última hora deste pleno. Se non se preguntas, volvo a preguntar, tenían vostedes que contestar algo distinto. Segundo, que parte ten que tirar e que parte ten que tirar cando cheguemos a logo se preguntas. É por poñer un exemplo. Non digo que exista por parte do goberno, non quero dicilo. Vou a supoñer aquí a boa vontade de todo o mundo, non quero dicir con isto que se trate, como mencionaba antes, de cacicadas e demais. Eu vou falar de casualidades. Vou falar de casualidades. Pero o certo é que a situación é esa. O certo é que o Concello de Mos tiña que haber tomado, no tema de normativa urbanística, pois tiña que haber tomado determinadas decisións que non se tomaron, quizáis pola situación económica do Concello, que non podía
frente a moitas accións, e o que non pode ser un plan xeral que está pensado precisamente para desenrolar a estrutura dun pobo como é o de Mos, pois que sexa utilizado en realidade e aproveitado por determinadas persoas, non da corporación, senón veciños e empresarios que por intereses propios están aproveitando e vanse a aproveitar destes cambios que se expoñemos aquí. Como decía, a nosa postura vai ser das ternos, xa era das ternos antes de la concelleira dixer aquí que era o mínimo que lle pedía a oposición. Nos facémolo porque aportamos, fixemos que este plan mellorara cas nosas aportacións, humildes a aportación, pero por suposto aportámolas incluso chegando e non tendo ni siquiera coñecemento de cal era a situación, collendo de novo, por así decirlo, cal era a situación que se había traballado e o que se había planteado con anterioridade, pero aportamos no que pudemos para mellorar o plan. Eso non significa que isto sea o plan perfecto. Nós faríamos de outra maneira. Ese é o motivo fundamental por o cual nós vamos a absternos. Non existe outro motivo. Non porque se nos diga, non porque dar ben co Partido Popular, non porque dar mal co resto da oposición e distanciarnos co resto da oposición. Non. É o plan xeral do veciños de Mos e, por tanto, a nosa postura é esa. Moitas gracias. Gracias. Verga. Ben, o plan xeral é un documento político, directamente. Claro, hai xente que a política está para as cousas, pero é un documento político porque determina como vai ser un concello en por lo menos 12-15 anos. E concíbese como un instrumento de desenvolvemento integral do territorio. E por eso ten que haber consenso. E consenso non é reunirse en unha mesa para que despois se tomen determinadas funcións, determinadas decisións, non se levan a cabo. Entón, primeiro, decidimos unha cousa: destacar o mal traballo, nefasto traballo do equipo redactor. O único que ven a cobrar dinheiro. Xa hai 3 anos, cando foi a aprobación inicial, visto o gran éxito que tivemos todos, nos propuxemos, obviamente, como vamos a secretario no momento, de despedir a este individuo. Este individuo, que pasa? Non podía despedir, porque claro, eso implicaba contratar arquitectos do concello e non se podía contratar nese momento. Pero este individuo tiña que ter saído deste concello a patadas. E esperemos que nun concello máis cometa o erro de contratar. Despois hai que destacar tamén o traballo que fixemos técnicos do concello en poñer, por lo menos, ese dar asuste do plan e encaminharlo, ¿no? Encaminharon bastante ben. Hai cosas que, por suposto, non políticamente non nos gusta, ¿no? Está claro, pero técnicamente en ciertos aspectos, sobre todo nos núcleos rurais, en aquel momento, porque despois por que digo eso, en aquel momento pues fixemos o traballo, ¿no? Que realmente tienen que cobrar os nosos concelleiros, os nosos técnicos, e ese señor cobrar o que tiene que cobrar. Ben, segundo, informe da Xunta. O informe da Xunta é un documento bastante moi bo no sentido non porque diga cousas que a mellor me convén a mí ou políticamente ou non. Pode ler calquer persona que non ten ese técnico o entende perfectamente. Non así a resposta que fixo o señor Vixier, que é, vamos, ininteligible. É un desastre, é unha barbaridade, pero un desastre. Ben, este informe da Xunta en certos aspectos é bastante demoledor. Despois dice que considera ambientalmente viable o plan xeral, pero claro que hai que incorporar determinados cambios na memoria ambiental, ¿no? Pero de entrada dalle o visto bo. Pero son aspectos como, por exemplo, que ten que determinar de onde se saca que a población de Mos vai aumentar no doble até o ano 2023. Sabíamos naquele momento de que isto era complicado, porque non se podía decir. Claro, se tú non prevés que esa persona que crece a población, como vas a edificar, ¿no? Sabíamos que iso era complicado, pero bueno, ahora mismo a Xunta pide que expliquemos eso, ¿no? Tamén hai que justificar o incremento do solo industrial e terciario. Habida conta da existencia dun polígono industrial que ten suficiente terreno libre. Isto o día a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, non o decimos nós. Despois se mete, a comisión con outro grupo, pero bueno, non somos na nosa posición, e nos sude en Portela, na baixada do Sente, entre Tecopo, aí fan un terreno industrial. Non vamos a meternos a non urbanizar delimitado ou non conciliado, porque ao final é un lío, pero bueno, neste caso, urbanizar delimitado, a Xunta diga a ver como se va a construir aí cando o terreno ten unha excesiva pendiente, pero se sigue mantendo.
E a maiores está cerca dun solo residencial. O sea, creamos un industrial pegado a un residencial. Simplemente apoteósico. Vila do Adro, un residencial 06, pues, na zona de enfrente donde está o Adro, bueno, na 550, a autovía hacia as Angustias, máis en dereito, mirando para fora, al lado do convenio con Fontán. ¿Vale? Aí hai un solo residencial que a Xunta de Galicia dice a ver como van a facer ustedes aí para limitar o impacto sonoro da autovía que pasa pegada, que o justifiquen. Depois o terciario de Reguengo, tamén a Xunta se mete con el, nos aí podíamos chegar incluso a mirarlo do xeito, pero bueno, como non houve ningún tipo de negociación, por lo tanto, para que vamos a falar? E depois di directamente, con estas palabras, o informe da Xunta, insisto, o estudo acústico ten as técnicas suficientes para que justifican non considerado válido. Literal. O sea, este señor fixe un traballo pésimo. Pésimo. E depois que hai que remitir un informe que imagino que xa está remitido, que non dixeron, a patrimonio antes da aprobación, antes do día de hoxe. Imagino que estará mandado. Nos fixemos as nosas alegacións en febreiro do ano 2013. Nas nosas alegacións hai puntos que sí que se tomaron en consideración, hai outros que non se fixo nin caso. Por tanto, xa me diréis de saber, non? É que nin se chegou a negociar directamente. Tras base de edificabilidade da zona urbana rural, se chegou a un acordo, perfecto. Ampliación de núcleos rurais, perfecto. Reducción da edificabilidade nos suelos residenciais e nos consolidados, obviamente, se se amplías en un lado, tens que reducir no outro, se como consideración, por suposto. Outro tema que non se fixo nin caso, ampliación dos centros viais. Non se pode permitir que se deixen no plano de viais nos núcleos en moitos lugares a 8 metros, cando é hoxe o día que se piden 9 metros. O sea, nos, por nacional, pedimos menos ainda, que o día de hoxe. Por lo tanto, solicitamos que a cero de viais debe aumentar como mínimo de sitio excepcional de 12 metros para que podan hacerse proveedoras, etc. Eso non quere dicir que agora mesmo, cando se aprobado ese plan xeral, que un vecino teña que ceder o terreno inmediatamente, non? O día que lograra xerar algo, tería que ceder ese terreno. Cambio do trazado, tuve que deportar a Porteliña, nos solicitamos, se admitiu. Obviamente, os suelos residenciais da Portela tiñan que baixar en edificabilidade, non se podía aumentar en núcleo rural, eso se fixo. Creación do núcleo de perigo, eso se fixo, perfecto. E os anchos dos grandes viais, que falaba do outro grupo, seguimos igual. Os anchos viais se adaptan ao que hai actualmente, non prevés o futuro. Tú hai que prever o futuro. Non é, se tú ves tanto na zona de Cuín ou en Puseiros, non pode ser, por exemplo, que enfrente ao serradero, se nós vimos en 25 metros, a quien vai construir no serradero, enfrente ao restaurante chino, esa persona non ten que ceder hasta 25 como vimos atrás. Se lle rebaixa a anchura. Eu creo que hai que manter os anchos dos viais, pero ben mantidos. En todos lados, que aparte, si en este momento ese vial non está en esa anchura, pues nos queda previsto no plan xeral. Non é que obligues a esa persona a facer agora, porque a veces utiliza un pouco de demagogia en ese sentido. Tú prevés un vial de 15 metros, 20 metros, lo que ti queiras, pero quer dicir que o vecino en este momento teña que retranquear. O día que obre, obviamente, terá que retranquear, pero ninguén lle vai molestar agora. Obviamente, desaparición dos SUDIs. Obviamente, os SUDIs son os terrenos industriais que nos estaríamos de acordo en pues que non chegades a sentaros a falar estas cousas, claro, pues como vas a falar? O de Cebral. O Cebral non estamos de acordo con él. Pegado a Brigadaña e nos facilita a saída a cierto día. Dicimos claramente, estamos de acordo con él. O resto, nin un. Porque non quitamos ningún beneficio, os ciudadanos. Neste caso sí que quitamos, porque nos unen, obligamos, porque un terreno deste tipo obligas a urbanizar aos donos e nos fan un vial de saída. Eso é un planteamento de futuro, ben feito, pero é ese, o resto, non. E depois pedimos no 8 de xaneiro de 2013, pues un novo período de instrucción pública con un período de alegacións. Eso é o que pedimos nese ano. Tivemos reunións do plan xeral, por suposto, pero o que se falou allí parece que o levou ben. Eu
teño unha virtude ou un defecto, depende de como vexa, que eu tomo nota do que se fala. Tomo nota do que se fala. Nesas reunións, teño aquí todo o resumen das decisións que tomaron todas as reunións que tivemos. A primeira foi o 21 de marzo de 2013, onde se determinou moitas institucións de información, pero na outra, en a seguinte, que foi en abril de 2013, se chegou a dos acordos que sinceramente pasaste deles ampliamente, e son os seguintes. E non me importa quen é o dono, non me importa, simplemente un acordo que non se cumpre. Non me importa quen é o dono, porque a mí non vou entrar en ese tipo de historias, porque al final me parece sálvame de luz, pero eso non é sálvame de luz, isto va a ser máis serio. Se chega un acordo de portavoces, núcleo de Cotofe, que baixo ningún concepto se pode facer núcleo rural as 3 vivendas que hai na parte de atrás. Este núcleo de Cotofe, antigo. No novo plan aparece esas 3 vivendas de aquí. Isto é un acordo que se tomou na mesa. Non podía aparecer, porque isto é unha trapallada. Esta finca de aquí atrás, para entrar aí, ten que facer unha corredoira, porque foi unha vez unha corredoira. Había que saber que lle deu permiso para edificar aí. Vale? Pero bueno, para non revolver a historieta. Isto non pode entrar, foi un acordo na mesa. Pasa que ninguén toma nota, que pasa. Barreiros, outro acordo, insisto, non me importa quen o dono, sei quen é, pero non me importa. Porque as cosas non son nominais. Neste caso, outro acordo, que eu creo que sí, que neste caso sí que influye quen o nome, pero non para nós, sí para vos, é no núcleo de Barreiros. Este núcleo de Barreiros en Torroso. Aquí hai Vades, por aquí está o Punta de Arribas e aquí está a rotonda por outro lado. Vale. De repente aparece todo o terreno de Pide Carrera edificable. Se tomou un acordo na mesa de que vais en un concepto se podía edificar edificable, que quedaba fuera de ordenación. Fuera de ordenación que non se tiran as naves. Julián, non digas mentiras, queda fuera de ordenación. Te controla moito máis, non podes ampliar máis de un X%. Non se tiran as naves e non se perden os empregos. Eso é mentira. Pasa que a demagogia é moi fácil tamén. A esta señora, me importa raro quen é, se chegou os portavoces un acordo que non se lle daba. E aquí se pasa todo por el forro en ciertas cosas. Ahora, como hai a madera de oro, ahora facemos un regalo. O día que esa persona se vaya, que non tiña que ter feito, non facer un permiso para galpón, ni por facer unha industria, tenía que irse. O día que se vaya, eso é un pastón que vai ficar aí. Pero bueno, como non se toman todas as cousas, eu sí que as tomo. Por tanto, como vamos a estar de acordo con eso? Se fixo eso, que pode haber máis? Desde o momento que nos sentamos os técnicos e os portavoces, plano a plano, dos núcleos rurais, esta entrou, esta non entrou, gracias ao traballo dos técnicos, non equipo redactor. Esta entrou, esta non entrou. Por que non entrou? Por esta circunstancia, vale, en ese momento estaba bien. Paroche de aí, de 2 anos. De aí hasta aquí, a saber o que pasou. Por tanto, a desconfianza é absoluta. Consideracións xerais, os Sanchos Viais, por exemplo, no, seguimos sin estar de acordo. Xa se comentou, pero non vamos a decir outra vez, hai non facemos un plan xeral, en teoría, para o futuro. En teoría, pero está visto que non. Porque xa, na propios núcleos rurais, facemos unha excepcionalidade. Tal como se dixo, cando excepcionalmente permitirase a edificación en parcela menor a mínima, o sea que, se non te permiso, tranquilo que vas a ter. Para que vamos un núcleo rural. ¿Para qué? Bueno, pues nada, fenomenal. No estamos absolutamente en contra de ese tipo de excepcionalidades. Cosas xerais, que vamos a tratar por o mismo. Por exemplo, o vial alternativo que había aquí no Pazo. Había un vial alternativo no núcleo rural que desapareceu. Finalmente desapareceu. Eu imagino que os que están aquí afectados, que o centro de Pazo, a fundación, dirían, vamos, a mí non metas esto porque tengo que hacer o eu. Como yo, non metas, quítamo aquí. Vale, quítamo, porque pastoriz, facemos aquí os plenos, que hago unha foto, a festa tal, pero seguimos deixando pasar os coches por diante. Seguimos igual, o sea, a mentalidade, vamos, de hai 30 anos, 40 anos, a mesma, futuro ningún. Ti prevés un día alternativo por aquí, e aquí non entra ni Dios, salvo que irmán. Entón, sí que faz un entorno do Pazo exitoso. Despois facer máis cousas, pero, como sempre, cortoplacistas. Vemos na máis alta que as próximas eleccións, pouco máis. Depois, edificabilidade, pasa o mismo tamén
son importantes tamén no núcleo rurais, pero en urbana, por exemplo, cando se ve un plano de urbana, pues a esa zona de Sanguiñera, ¿no? Pues un núcleo urbano, eso non está afectado por ningún SUDI, ni nada, tipo, estoy urbano puro y duro. Resulta que o que aparece, a parcela que aparece no Wikipedia desta zona, como vai identificar? Debe ser urbano, non ten acceso por ningún lado. O sea, o plan o que tiña que facer é un estudio máis detallado e todo isto facer unos guías. Porque a persona que está no medio de todos estes núcleos destas vivendas non ten acceso a ver, por lo tanto, para que lleva de ser urbano? O faz eso, guíais un estudio máis detallado, cosa que o redactor, vamos, para nada, o faz un urbano non consolidado. Non obligas a reordenarlo internamente. Pero non, é así, que pasa igual no núcleo rural. No núcleo rurais, ampliándose, obviamente, pero ampliándose con terrenos, con camiños, que en algún caso nos tememos que sexa de servidumbre. Entón, a persona que pida en ese momento unha licencia, sí, en teoría tamén, pero non vai ter acceso por vía dun ancho concreto, porque o veciño que está antes dice, pois a ti non te cedo o terreno, porque eres servidumbre. Estamos creando cousas para ter problemas no futuro. Outra cosa importantísima que me saltei antes, estás facendo un plan xeral sin inventario de camiños. Non sabemos os camiños que son públicos de concello. Entonces, como podemos facer un plan xeral se sabemos os camiños que son públicos? Pois estáse facendo, non? E vamos para adiante con ele. Nos vamos a entrar ahora un pouco máis detallado. É breve, porque ao final anda que estoy publicando, pero bueno, merece a pena. Empezamos por Puseiros, Tamiga, perdón. Suelo industrial no Rebullón. Suelo industrial no Rebullón, aquí hai cosas que non, sigo sin comprender. Vamos a ver, no Rebullón, todo o mundo sabe, se entra, hai un diario interno no Rebullón, que ao final de todo están a empresa de Hormigóns. As empresas que están por riba dese vial e por debaixo teñen permiso, pero as que están máis por debaixo non teñen, non poden ter licencia porque están por debaixo do vial, da ras do vial. Vale? Na primeira exposición do plan xeral, todas esas naves que non teñen licencia, ata o final, ata lindar con Vigo, se facía un núcleo, unha ordenación para que obligar a persona, ao dono, a facer viais e ordenar todo internamente. Ben, eso desapareceu. Quen chegou a esa cosa? Quen chegou a esa cosa? Nos non, Eso desapareceu. Ora, resulta que esas naves quedan legalizadas e a parte de abaixo solamente se fai un subtítulo e un non consolidado, o sea, terreno industrial non consolidado e urbanizable de terreno industrial na parte de abaixo, en 4 naves da tope das datos que hai. E se acordo que se acordo? Non. Vos non sei, eu non falo por vos. O que por datos, seguro. Chegou un acordo con alguén. Ou mal, eu non sei que, eu non digo que sea malo, pero aquí hubo un cambio sustancial. Estas naves quedan legalizadas e aquí abaixo se fai un sub. Antes aparece outro industrial, que antes era terciario. Aquí aparecen industriais de repente, antes era terciario. Justamente de 3 de Correos, la zona de 3 de Correos, aí no anterior plan, de aí 3 anos e medio, solamente era terciario. Hai naves, tal, ordenas as naves, obligas a persona a facer viais, ordenas as naves. Ora é industrial. Por arte de Biblia e Berloque é industrial. Os ambientes de luz. Quen gana con eso? Os ciudadanos de Mos? Non, seguro. Abrir la nada. De Mos? Non. Os residenciais, todos en suelo urbano, todos eran iguais, prácticamente, o do Aserradero, o do detrás da zona do Gallardo e toda esa zona hacia atrás, hacia o vial de abaixo, hacia o provincial, son 5 alturas, 85 vivendas. Consideramos que son excesivas, seguimos que son excesivas. E o que sí nos sorprende moitísimo é o que se fai frente ao Colexio Olar. Aí faise un urbanizable, solo non consolidado, residencial. Toda a parte frente ao Colexio Olar, ese terreno, a mí non nos importa de quen son os donos, eso é ridículo. Por que? Está facendo un residencial frente a un industrial. Que planteamento é ese? O sea, que además que non está construído. E o problema é que tú me dices, bueno, es que hai industria, non hai nada, está valendo. Pues non se pode poner aí un suelo residencial, non se pode poner. Usted se enfrenta a una industria e a industria vai para nacer aí. Por
Pues nada, se coloca un residencial enfrente de una industria. Perfecto. Como para apoyar esto. Impresionante. Residenciales. Por delimitados residenciales que antes había en la zona del Pirelo, zona del Peirijo, toda esa zona, pues son viviendas unifamiliares de difícil implementación, porque bueno, a ver quién haciendo viviendas unifamiliares vaya a edificar ahí, porque hay que hacer un tipo PERI, un acuerdo, un convenio, hay que pagar los viajes. A ver quién va a hacerlo, pero bueno, queda como unifamiliar. Os terciarios. Ven, terciarios, muebles suya. A no se os parecen los ven. Ya está, hay naves ahora mismo y está en una zona absolutamente depauperada, al lado de Autovía, a ver quién vive ahí, en Dios. Pues unas naves, vale, perfecto, ya están. Ordenemos esas naves para el terciario. ¿Estamos de acuerdo? En ese caso. Las RAMs, donde está más cocina, pues es una historia. Ahí puede haber un terciario, ¿por qué no? Pero planteóse encima de la mesa, a chapistería que había enfrente, planteó hacer un terciario que cogía incluso la parte de enfrente y que vaciaba, validaba de autovía y nos hacía un paso por la parte de abajo. Y ellos asumían el coste de esto, para los encima de la mesa. Eso desbotóse, no sé por qué razón se desbotó. Cuando eso no estaremos impuesto. Hombre, si nos hace eso y encima nos hace un paso inferior grande por esa autovía, vamos, encantado, macho. Pues sí, las naves que hay, pues venga, ordenar nuestras naves y hacerme ese paso. Pero eso desaparece, simplemente más cocina y punto, no hay nada más. Despois hai un área terciaria que sí, non comprendemos por qué, e non estamos de acordo, que en Ardans tamén, detrás da crucera. Toda esa zona atrás, unha inmensa, que pintan aí? O sea, non ten sentido facer nada de eso. Terciario, non ten sentido. Non ten sentido. Vamos a nos, incomprensible. É que en esta cosa nunca se chegou a sentar unha a falar, o sea, vos pasas sobre todo e tirases para adelante. Nunca se falou na mesa estas cosas. Despois, seguimos en Tameiga, suelo industrial, que xa se falou aquí, o de baixar a Bosende, iso é, vamos, xa asunto aí, a ver, como vas a edificar aí, nesa pendiente. E encima que a maiores es un residencial, estás facendo tú aquí un residencial pegado. Incomprensible. Incomprensible. Sanguiñeda, todos os industriais que plantean en esta zona, nós estamos totalmente en contra. Todo. O de Campo de Eiró, claro, si me falas do terciario podíamos falar, es que me falas de industrial. Claro, es que al final, una vez que hay industrial, amalgama y después con muchas cosas. Si terciario ya está más acortado. En Campo de Eiró, pegado a núcleo rural de Florida. Un industrial, y cerca de la urbanización San Rafael. Perfecto. Sitio perfecto para industrias. Vila do Adro, entre a autovía e a vía do tren. Vale? Entre Costilleza. Esa V que se fai de Costilleza, autovía e ao tren, hai un paso inferior que pasa debaixo da autovía, donde está, creo que era Estería del Roble, que se llama así. De aí para atrás, suelo industrial. ¿Qué pinta iso do industrial? ¿Qué pinta? No pinta nada. No pinta nada. Pumba. Se calca. Suelo industrial. Perfecto. Y enfrente hacemos residencial. Claro, para que el sonido le vaya a las casas. Perfecto. ¿Cómo lo vamos a hacer eso? Suelo industrial en Amierolongo. Industrial. Nuestra zona de Cesomilla, desubicada. Eso son naves. Vale, comercios. Me metes ahí industrial. Es que no tiene sentido. Hay naves cerca de una carretera nacional. Que eso es, bueno, para vivir ahí, pues no me voy. Dediquémoslo a naves. Hay naves feitas, legalicémoslas y digamos, obligamos a que nos urbanicen toda esa zona. Vale, pues bueno, pues toda esa zona terciaria. ¿Por qué no? Pero no, industrial. Por lo menos desapareceu un residencial en Campo de Eiró, pegado a la industrial que está ahora, por lo menos desapareceu. Y aparece o residencial que falamos antes, al lado da autovía. Que sentido ten un residencial aí con una pendiente bestial. Y si todo el mundo sabe dónde hay una industrial, a ver cómo edificas ahí, cómo hackeáis ahí para dar servicio con eso. Pues es lo que hay. Después, otro industrial que aparece da nada en un sitio donde no hay nada. Actualmente o de monte. Terreno industrial detrás do Eroski hacia la autovía. Toda esa zona de ahí atrás. ¿Vale? Ahí no hay nada. Metemos un industrial. ¿Qué necesidad hay? Simplemente, pues nada, pues metemos un industrial ahí. Pues no sé quién se beneficiará. No. Se crea un terciario pegado a ese, detrás de Oroski también, en esa zona,
Galicia, entonces aí hai naves, se pasa a industrial, vale? Non ten sentido, se hai naves terciarias, sigue con terciario, vale? Pero que ordenen esa entrada, que está todo na porquería, que hai na salida, todo en tierra, vale? O que se crea en un terciario, perdón, na zona que digo que non está a monte, está para a parte de atrás de Queen, está hacia autovía. Aí hai un terciario que non hai nada, o sea, está valeiro, non hai nada, por tanto, da igual, terciario industrial, en esa zona non se pode crear nada, como sempre, tendo o polígono, vale. Temos outro terciario en Vila do Adro, que é seguido por máis en esquerda, está Ribada, está o edificio que está aí ao lado, o de Agro, etc. Esa zona esquerda. Pois mira, si tú me dis que aí podes facer negocio dese estilo, a mí estaría un error. Reducindo alturas. Pero si sigues unha continuidade, pues vengo o Mercadona, un montón de naves. Non me importa de quen é o dono, partamos desa base, non me importa, pero das algo razonable, pero non se negocia nada, non se mira nada. E depois o Cerqueirás, o Sudeste 07, se crea en esta exposición, na anterior non estaba, e aquí isto é claro, o sea, un paisano monta unhas naves no medio do monte e ao final legalizamos que baixo ningún concepto, tú te quedas fuera da ordenación e se non construirás aí, e se non te vas para outro lado, pero non aquí de repente aparece, nos enteramos, non nos enteramos, a que negociación ninguna, vamos, posta en común non sei tanto. E depois todo, o tema de residencial, toda a parte interior, prácticamente sigue todo igual, o viviendas unifamiliares, toda a zona de Nacional 120 antigua, toda esa zona sigue todo igual. Vais a nas alturas, por suposto, porque senón non daba por outro lado. Aí tampouco o único problema que temos nós, que vemos nós, é o tema dos viais, que estamos falando con eles, como dicían antes, como un acordeón. En Petelos, o residencial de Petelos, estamos de acordo, porque non estamos de acordo cos industriais. Plásticos, Barcia, Narval, e depois estamos de acordo con Cebral. Vamos antes o Cebral, sí que estamos de acordo. Pero Plásticos, Barcia e Narval, o sea, vamos a legalizar esa situación. Non se pode legalizar. E é mentira que a pechemos. Sigue hasta ahora fora da relación. Punto. O día de mañá que se vaya, encima queda un terreno aí industrial. Pues vaya pelotazo que pega o paisano. Pues non. Queda como está fora da relación. Sigue traballando, nadie é despedido ni nadie fixo nada. O sea, sigue como está. Non estamos en contra de esos dos industriais. E o 06 de Revengo ao Concello, aí hai que dar unha solución a esas naves. Aí unha nave que está fabricando colchóns, a alcaldía abre todo. Non hace unha desgracia. O urbanismo neste Concello funciona como funciona e esa nave nunca se vai sacar de aí. Entonces, por lo menos, intentemos ordenada. Con un terciario, pues había que sentarse y falar. Pero ni nos sentamos ni nos falamos. Ese é o problema. Despois, núcleos rurais. Un pouco onde temos aquí unha exposición, a nosa parte, como delegado. Nos comentaron dos casos que, bueno, pueden ser como tantos. Obviamente non me importa a persona, pero sí a circunstancia. Unha era de Louredo, no núcleo rural, no antigo Laceral, donde aparecían unas fincas, reclamou por qué, porque xa estaban parceladas no Concello, o sea, esa finca estaba parcelada, dividida en 3, no Concello, pagou todo, tiña licencia, tiña todo, pero non apareceu. Neste plan será, das 3 aparecen en dúas nomás. Capacidade de pago, a como comparas tres. É un error do plan será. Cando reclama, non ten posibilidade. A segunda exposición non é para que unha persona que estea a 200 metros do núcleo rural pida reclama. Outra persona tamén, nos dixo, mira, vos fixen alegacións, resulta que falla así, pumba, dial, o seu está fora, está en Rosillo. Un dial, bueno, e aquí porque non se deron aquí? Non toda a parcela, sempre falamos, para que vas dar a parcela? Se pode ser que queden 500, que serán 500, eso está claro. Nada. Entón dices, bueno, o chico, ¿qué que te pide? Pues non se pode decir nada. Aguantas hasta dentro de 15 anos. Eso non é a solución, E cosas desas se poden falar nunha segunda exposición. Os novos afectados do vial Portela-Porteliña, estamos nunha historia, esa xente vai se enterar agora. Porque están afectados. É
rústico, bueno, vale, pero será derecho a enterarse, digo. ¿Cómo pasamos por encima aquí de todo Dios? Simplemente por aprobar el plan Serado. Sabemos que hay muchas que verificar, pero digo, tenemos que tener una visión de concello. Si o que queremos é quedar ben con moita xente e verificar perfecto, va moi ben, edifico, pero eso non é así. Eso non é así. Hai moita xente que non va a poder verificar e, sobre todo, os núcleos, as terrenos industriales van a quedar no medio das vivendas, igual, legalizados por encima de todo. Iso é a visión cortoplacista ou de un concello, bueno. A xente le gusta eso porque a non resulta, vale, perfecto. Depois a protesta, cando inventan unha industria, al lado da súa casa, non, pues nada. Está probando oso. Bueno, por todo eso, ¿no? Nos consideramos que es imprescindible una nueva cosa, un periodo de valoración nuevo. Si al final los técnicos van a mandar a este concello, pues lo vamos para casa. Están aquí 2, 3, y digo claramente, lo vamos para casa. Y pagan ellos los pregos, que pagan ellos las concesiones, pagan todo. Los políticos vamos a tomar decisiones. Y si políticamente consideramos que hay la segunda presión, hay respuestas. Y punto. Y no hay ilegal. Que es distinto, no me diga. Pero non me interesa posee a medalla, eso es lo que interesa. O sea, que se están fondo por encima dos intereses dos vecinos, que son políticos. Y encima, claro, pasa agora, 6 meses das eleccións. Claro, como sempre, unha visión política impresionante. Estamos en medio, para todos os problemas que teñas, lidiados. Entón chega, dentro de as medias eleccións, por desgracia, a ciudadanía, moita ciudadanía, temos e ten memoria de peixe. Se acorda 4 meses, 3 meses. Dentro de un ano no se acorda nada. Y todos los políticos son iguales. Eso choca a vuestro favor. Vale, pues sigamos así. As ciudadanos non teñen a culpa do retraso das contestacións aos sectores. Non teñen a culpa, Son institucións todas gobernadas polo Partido Popular. Igual que se chamou a ministra. Perfecto. Sí, perfecto. Pues yo podría llamar muchos sitios. Métame esto prisa, que esto no puede estar 2 años esperando. Pero esos retrasos no tienen por qué pagar los vecinos, no tienen por qué pagar. O sea, para rematar, consideramos que non se pode permitir máis suelo industrial, salvo o caso do rural, fora do polígono da Vigadaña. E o día Xunta de Galicia. Se o plan Serral é por cidadáns, non sabemos por que se fai un proceso pechado e limitado como es. Da igual que non enseñes ahora como hacer. A xente vai no ver e que vai facer? Pues nada, amargarse porque dice, pues non podo hacer nada máis. Para facer eso, pues mira, non sei se era mellor facer ou non. Porque al final a xente vai para mirar e bueno, pues mira, me acaban de fastidiar, me acaban de alegrar as navidades. Depende da feira como lle vai de cada uno. Insistimos, por lo tanto, nunha segunda exposición e un período de delegacións. O noso voto, por lo tanto, por todo anterior dito, non solamente porque nos dé a gana, porque somos los de Marruecos, este plan Serral non é o noso plan Serral. En toda a tramitación hubo zonas oscuras, como son os acordos que se tomaron, que non se llevaron a cabo, e a partir de aí, o que pudo salir aparte, se crearon núcleos industriais, suelos industriais donde había terciarios, porque sí, porque a mí me apetece, porque me da gana, pero pues esas cosas non son consensuadas, ni nos vamos a dar o visto bo. Por lo tanto, noso voto vai ser negativo. Gracias. Bueno, moitas gracias. Pois xa para ir rematando, e escoitei con atención a todos e creo que me vai a tocar a mí pechar este debate como non debería ser de outra maneira. E quero empezar dicindo que me encontro hoxe moi satisfeita de poder rematar este ano 2015 cun orzamento aprobado no mes pasado, co maior plan de emprego posto en marcha na Axencia Galega de Colocación e con este plan xeral aprobado no pleno de hoxe. A pesar de que é un día triste, como decía a conselleira de Urbanismo, é un día histórico. Nos últimos 10 anos, moitos intentaron chegar hasta aquí e non foron capaces. Por lo tanto, temos que decirle a toda esta corporación, aos que lle gusta máis e aos que lle gusta menos, que hoxe vamos a facer entre todos un día histórico. 10 anos de andadura, que son 10 anos de andadura, diría que son 12 concretamente, porque empezamos no ano 2003.
E quero decir que antes de empezar a miña intervención quero darlle as gracias ao Partido Socialista, o BNG e o Partido Popular, o de agora e o de antes, tanto vosos como nosos, por todo o que levamos traballado nos últimos 10 anos, incluída a anterior alcaldesa, porque no ano 2003 empezamos esta andadura que se empezou cunha empresa e que tuvemos que ao pouco tempo despedila e empezar con outra que é a que está hoxe, que por eso quero recordar que a empresa que hoxe está contratada, que remata este plan, a contratou o bipartito, e que coa chegada a miña alcaldía continuei con ela, pero non a contratou o Partido Popular. Pero cos nosos máis e cos nosos menos, todos fomos importantes en esta historia, que hoxe lle poñemos fin. E por eso lle quero agradecer aos técnicos deste Concello, a todos, pero principalmente a Víctor, a Ramón e a Manuel Toucedo, porque foron figuras imprescindibles en este proceso. E por suposto tamén cos seus defectos, pero con moitas virtudes, o equipo redactor que foi quen de facer este traballo. E por suposto a Concelleira de Urbanismo, Julia, porque foi tamén figura importante en este traballo. E queridos veciños e veciñas, eu quero dicir hoxe aquí que me comprometín desde o primeiro día que cheguei á alcaldía que íbamos a chegar a día de hoxe. Pudo ser antes, pero tamén pudo non ser hoxe. E esa é a gran noticia, de que despois do esforzo de tanto tempo, de tanto que invertimos económicamente tamén, hoxe rematamos o ano 15, dicindo que aprobamos o plan xeral. Eu me presentei as eleccións no mes de maio e dixen claramente que o plan xeral se aprobaría neste ano 15. Outros se presentaron e dixeron que querían unha segunda exposición. Moi ben, pois está gobernando o partido que dixo que este ano 15 se aprobaría o plan xeral. É dicir, os veciños e veciñas de Mos quixeron que gobernase o partido que iba a aprobar o plan xeral este ano. E por eso, queridos compañeros do goberno, hoxe un día histórico tamén para nós, porque a pesar das críticas, das sinvergüencerías que levamos escoitado, o sentido común quedou por encima de todos. Pido respeto e silencio. Pido respeto e silencio, como eu fixen cos demais compañeros. Si non lles gusta o que digo, poden marcharse. Pero a democracia está encima desta mesa. E polo tanto, continuo coa miña intervención e digo, ademais, continuo coa miña intervención señor Troitiño, llegó a pedir que se mantenga en silencio. Llegó a pedir por segunda vez que se mantenga en silencio. Le pido que mantenga en silencio o se vaya a marchar de esta sala. Le pido que se mantenga en silencio. Le pido que se mantenga en silencio, por favor. Voy a continuar con mi intervención, porque en este país, a pesar de que a algunos no les guste, estamos en democracia. Estamos en democracia, e igual que a alcaldesa escoitou os voceiros, lle pido respeto e que me escoiten a min, porque lles guste ou non, estou aquí porque os veciños de Mos me votaron. E continuo con a miña intervención e lle digo que desde o día que asumín a alcaldía hasta hoxe fun a persona que tendeu a man a todos os grupos políticos, querido Miguel, a todos os grupos políticos. Non hubo mes que non houbera unha xuntanza do plan xeral desde o ano 2009. A verdad que yo agradezco porque sei que sempre estuveron aí, e o Partido Socialista igual, pero teño que decir que desde o primeiro día, todos os meses, todos os anos, excepto este ano 15, donde estábamos nesa fase final, nos reuníamos todos e falábamos todos, e eu lle estendín a man ao consenso sempre,
Por eso non entendo a súa exposición hoxe aquí, porque calquera diría que vostede estuvo traballando comigo 4 anos seguidos. Vostede hoxe fala aquí e parece que este é un plan novo. Parece que nos inventamos un plan antes de ayer e o traemos á aprobación. E non confunda aos veciños, porque o plan que se vai aprobar hoxe aquí é o mismo plan que se aprobou no ano 12, solo con un cambio, que hai 1.200 alegacións aceptadas máis. Do ano 12 ao ano 15 é o mismo plan, pero con 1.200 parcelas edificables máis. Por eso, a cantidad que vostede está dicindo aquí de dudas, de cousas que non entende, que non sabía, pois mire, é que tivo 5 anos para poder resolverase. Dice que non sabe de onde salieron. Como pode vostede decir? Aquí, desde logo, digo, mire, lle pido silencio público porque senón van a ter que marcharse, porque isto é unha cuestión de respeto entre uns e outros. E agora me toca que non merece respeto. Por lo tanto, continúo a miña intervención e dicíndolles que desde noviembre de 2010 que nos reunimos hasta, pois fai pouco, que podía decir as datas, novembro de 2010, que se presentaron os cambios e modificacións polos cambios legislativos da nova lei do solo. En decembro de 2010 temos un novo documento para enviar a Xunta de Galicia para a súa aprobación inicial. En maio de 2011 o documento terminado, porque nos habían requerido cuestións para entregar na Xunta para a aprobación inicial. En setembro de 2011 volven a pedirnos máis documentación e temos que volver a entregar na Xunta de Galicia. En maio de 2012 nos entregan definitivamente xa ese documento para a aprobación inicial. E cando lle digo estas datas, significa que durante todo o ano 11, durante todo o ano 12, durante todo o ano 10, durante todo o ano 9, os señores concelleiros do PSOE, do BNG e do PP nos reunimos todos os meses co plan xeral encima da mesa. Eso é a transparencia desta alcaldesa. Isto é a non ocultación desta alcaldesa, que nunca escondín un solo documento deste plan xeral, porque é o plan xeral de todos os veciños e de todas as veciñas de Mos por encima de todas as cousas, queridos veciños e veciñas. En outubro de 2012 se aproba o plan xeral por unanimidade do BNG, do Partido Socialista e do PP, o mismo plan que temos hoxe aquí, o mismo, solo con unha cuestión de diferencia, con 1.200 parcelas máis edificables. 1.200 parcelas máis edificables é o que cambia o plan do ano 12 ao ano 15. O Partido Socialista, unha vez que pase ese pleno, nos pide que ademais de 2 meses de exposición pública, que son os que marca a lei, lle demos aos veciños un mes máis de exposición pública. E ayudamos, porque volvo a decirlle que o plan dos veciños, da transparencia e de non ocultar absolutamente nada, aínda que a algúns lle moleste. Eu non teño nada que ocultar, estou aquí coa cabeza ben alta e vou aprobar este plan xeral coa cabeza ben alta e co sentimento da responsabilidade, porque unha cousa é a cabeza e outra cousa é a a partir do mes nada de consenso, solo por mayoría, por iso aprobado. Creo que no mes de febreiro, rematamos en febreiro a vosa exposición, o sea, o mes máis. A partir do mes de febreiro do ano 2012, o equipo redactor nos pide tempo Hai xente que te aplaude, todas as declaracións. hai xente que te aplaude. E 2012, no mes de febreiro, marzo, abril, maio, xuño. No mes de xuño foi exactamente... No mes de xuño foi exactamente cando... No mes de xuño foi exactamente cando o equipo redactor tiña xa revisadas as alegacións que presentaron os veciños e nos dicen pois que estamos en disposición de empezar a traballar con eles. Bueno, pois a parixo, parroquia a parroquia, alegación a alegación, a mesa da corporación, do BNG, do Partido Socialista e do Partido Popular. E aí se falaba de alegación a alegación, parcela a parcela, color a color. Donde está o ocultismo? Señores, sean responsables e non mintan. Non hai un goberno máis transparente que este ahora de tomar un plan xeral. Non existe. Non existe. Eu non tiña por que facer eso. E saben por que o fixen? Porque lle pedín moitas veces o consenso. Lles dixen que era unha cuestión de responsabilidade,
que tiña que ser o plan da corporación, non do goberno. E eu dixe moitas veces, estou disposta a negociar con ustedes o que queiran. A mí me pode gustar máis isto que outro, pero se ustedes queren outro en este, pois a alcaldesa non vai a decidir, porque se trata de unha cuestión de todos. E mire, eu creo que vostede, Miguel, estuvo aquí falando de un montón de cousas que lle poden gustar máis ou menos, pero non son ilegales. É dicir, vostede nunca se reuniu conmigo, como eu se o fixen con vostede, e me dixo, alcaldesa, se vostede cambia isto, votamos a favor. Eso non o fixo nunca, porque vostede non iba a votar nunca a favor deste plan. E lle tendín a man sempre, porque o que buscaba era o consenso, porque non teño máis interés que o interés dos veciños e de que fora aprobado por todos. Vostede me fala aquí de colgar medallas. De que medallas me está falando? Eu non sei de que medallas me fala, vostede a mí. Pero mire, é que non son medallas, é que vostede é concelleiro, igual que son eu, e temos unha responsabilidade, que é, vostede quere que mos siga no vagón de cola. Vostede sabe que levamos viendo como concellos, como Salceda, Salvaterra, Ponteareas, Morriño, aproban os plans xerais, e nós queremos seguir esperando. Non lle parece suficiente 10 anos? Non temos que seguir esperando porque non foi suficiente. Pois mire, non. Despois desas reunións que tivemos un mes, outro mes, bueno, pois é cando finalmente aparecen os informes sectoriais, as peticións, a súa vez os concelleiros nos reuníamos, o Concello pide os informes sectoriais. O Partido Socialista viu con nós a Santiago, vostede non quixo vir, porque a transparencia foi tal que resulta que o equipo de goberno se foi a Santiago a reunirse coa Xunta de Galicia para ver como podíamos ir aceptando as alegacións, para ir traballando nas alegacións, porque se podían aceptarnos o 80%, que non fora o 40, ni o 30, ni o 50. E o Partido Socialista viu a Santiago con nós. Vostedes non quixeron ver este plan. Esa é a transparencia, e sempre se invitei a todo. E parece que aquí a alcaldesa está sacándose un plan da chistera e está facendo aquí unha cacicada. Para algúns todo isto é unha cacicada. Porque o é. Para nós é o plan que os veciños queren. É o plan que vai dar futuro a este concello. Estabilidade, economía e progreso. Eso é o plan que vamos a fazer. Desde logo que vostede me dice que como eu non insistín máis para que se adiantaran os informes sectoriais. A verdad que creo que vostede me conoce bastante e calquera dos que estamos ao lado tamén. E vostede sabe que teño algunha virtud e unha delas é esa, que insisto como nadie. E lle podo decir unha cousa, e aquí vou a facer tamén un apunte, a agradecerlle ao Ministerio de Fomento, pero non a ministra, a todos os técnicos de Santiago, de Coruña, de Pontevedra e de Madrid. E teño que agradecer a Xunta de Galicia, a Consellería de Medio Ambiente e de Infraestructuras, por todo o que fixeron por nós en este plan de agilizarnos as cousas, a Patrimonio e a Confederación Hidrográfica. Mire, aquí hai concellos, non moi longe, que levan anos esperando por informe de Patrimonio, que levan anos esperando por informe da Confederación Hidrográfica. Cando lle digo anos, lle digo máis de 5 anos. E yo digo a Miguel e yo digo a todos os vecinos. Aquí hubo informes que tardaron 7 meses, informes que tardaron 14 meses, informes que tardaron 23 meses, informes que tardaron 36 meses. Por eso, tan importante é aprobar o plan xeral canto antes, porque levamos moitos meses esperando por unha serie de informes sectoriais que non son fáciles de conseguir. E queridos veciños e veciñas, que teñamos a unanimidade, a totalidade dos informes sectoriais, saben o que ven a decir? É que o plan está impecable. Falamos de aviación civil, de fomento, da Confederación Hidrográfica, de patrimonio da Xunta de Galicia, da variedade ambiental, etcétera. Entón, eu teño que estar aquí escoitando unha cantidad de barbaridades que intentan decirle aos veciños que este plan é ilegal, que este plan é irregular. No, señores, no. Este é o plan que vai aprobar a Xunta de Galicia e que xa informou favorablemente na memoria ambiental. Non te preocupes por iso. Que non lles confundan, porque hai un informe da Xunta de Galicia, o informe previo a traer aquí este plan que dice: resolvo considerar ambientalmente viable o plan xeral de ordenación municipal do Concello de Mos, incorporando todas as determinacións establecidas nesta memoria.
incorporacións que se van a facer todas e cada unha. Aquí está o secretario general e aquí está a secretaria. Todas e cada unha. Este é o informe da memoria ambiental que cantos concellos quixeran ter en un tempo récord como a nós, e nós o temos. E saben cal foi a miña preocupación? A miña preocupación foi que isto chegara canto antes. Porque claro que estou preocupada, non como outros, que lles dá igual, isto é unha risa, isto, pois parece que a ver quen gana en esta, miren, isto tardamos en conseguirlo, pero isto nos dá a legalidade que necesitaba este plan, é dicir, isto lle dice ao Concello, apróbese no pleno, pero estou dicindo diante de dous secretarios. Entonces, eu podo entender que a algúns partidos lle gusten algunhas cousas máis que outras, que porque aquí é industrial e aquí non é terciario, que porque aquí non é residencial e mede en altura. Todo isto son cuestións técnicas primeiro e políticas a hora de decidir si o facemos dunha forma ou da outra, pero son cuestións legales. O que está neste plan xeral ten toda a legalidade de todos os organismos. O que lle corresponde gobernar diseña un plan co equipo redactor e lle pide o consenso a todos e cada un dos grupos. Por eso a mí me sorprende que durante tantos anos non hubo un hai. Aquí dice o BNG que hubo dous desacordos. Un no tofe e o de Kili Carrera. Vostede cree que esos son motivos para decir que está en contra do plan? Eso foi o único que vostede me dixo a mí. Dous desacordos. Durante 4 anos de reunións de traballos, donde non faltei a ninguna. Mire, eu aquí o digo alto e claro, e yo dixen a vostede na reunión que non me parecía lógico deixar fora da ordenación a Kili Carrera. E lle dixen que o entendera. Lle pedín que, sí, unha reunión onde estuvo vostede, estuvo o Partido Socialista, estuvo o equipo redactor, porque todo o que eu poida falar hoxe aquí xa pasou polas xuntanzas de concellos, 1, 2, 300 veces, pero hoxe unha posta na escena, e teñen que saber os veciños o que pasou, claro que sí. E por eso lle digo que eu defendo a Kili Carrera e defendo a todas as empresas de Mos, a todas as empresas de Mos que se consoliden en un marcha, sobre todo no momento que estamos. E este plan o que fixo foi as que se podían consolidalas e as que non, pois quedaron fora de ordenación. Pero sempre coa legalidade da Xunta de Galicia, porque aquí parece que o que estamos facendo é algo ilegal, e non, para nada. E se de algo podo presumir en este transcurso é do que conseguimos co Ministerio de Fomento. Por eso, a ministra e todo o equipo Mos ten que darlle as gracias, porque eliminamos unha autovía garrafal para este concello que destrozaba a Medorongos, Cerqueirás e o Barrio do Monte, as zonas máis urbanas deste concello, e se eliminou. Eu lle dixen un día aos voceiros, e se quedaron sorprendidos. Lles dixen, miren, eu non estou disposta a aprobar este plan xeral coa autovía pintada, porque se nós aceptamos esa autovía pintada como está aprobada no ano 2007, non temos volta atrás. Que forza ten este concello para pedir que non se construya esa autovía cando chegue a hora de construirla? Xa podemos salir á calle as veces que queiramos, que nadie nos vai a dar a razón porque non se aprobamos la nun plan xeral. E lle dixen, me comprometo con todos ustedes a que se non eliminan a autovía este plan non se aproba. En ese momento estou segura que todos e cada un dixeron, menuda columpiada, xa lle botaremos na cara, pois eliminamos a autovía. Eu xe quero dar as gracias aquí a todas as persoas que me atenderon, que me aguantaron, que me soportaron a miña insistencia e a veces as miñas discrepancias e as miñas lágrimas tamén para conseguir que se eliminase esa autovía. Esa autovía que ese 25 de marzo pois se revoca ese trazado e que só hai 2 casos en España na historia da democracia, un en Cataluña e o segundo aquí en Mos. Queridos vecinos, con todo este relatorio que les estou dicindo, estamos chegando casi pois a ese final do camiño que foi pois cando se resolveron todas as alegacións. Me comí unha parte moi importante, que é que este plan pasou por todas as parroquias, estivo en todas as parroquias e todo o mundo alegou e a todo o mundo se lle recolleron as alegacións, 1857 alegacións. Que dixo Mos? Porque cando un plan se aproba inicialmente, como decía a concelleira, para que os veciños opinen.
E os veciños dixeron que non tiñan ninguna preocupación por as viviendas en altura, polo casco urbano das Pozas. Que o que querían era que creceran os núcleos. O dixeron alto e claro, porque das 1857 alegacións, quero non equivocarme, pero cerca de 1700 son o aumento dos núcleos rurales. En ese momento, pois, todos os grupos políticos nos demos conta de que había que retomar o asunto e había que darlle edificabilidade aos núcleos e retirarlle ao urbano. E isto foi o que fixemos. E desas 1857 alegacións se resolven en positivo 1100 alegacións. Por eso, cando digo que é o plan dos veciños, o digo con datos, non o estou dicindo porque mo estou inventando. En novembro de 2014, unha vez que todas estas alegacións se estudiaron por parte do PSOE, do BNG e do Partido Popular e do equipo redactor e dos técnicos, se estudiaron todas e cada unha, pois é cando enviamos o plan a Santiago. A Santiago, en novembro do ano 14, é dicir, hai máis de un ano. Para que? Pois para que nos desen este informe. Este informe que o que lle dá legalidade ao plan. E sin este informe non podíamos traelo a pleno. Pois pasou un ano e un mes para que chegase este informe. Este informe, pois que nos requiren no mes de xaneiro, nos dicen, oiga, que lle falta o informe de Fomento. Xa sabíamos que mandáramos todo para Santiago sin Fomento, porque Fomento, pois un informe onde se elimina a autovía con todo o que trae eliminar a autovía iba a costar moito tempo. Efectivamente, costou moito tempo. E chegou exactamente o día 28 de outubro de 2015. Chegou o informe de Fomento, donde por fin nos dan un informe favorable. Ben, pois desde outubro de 2015, 28 de outubro de 2015, que fixo o equipo de goberno? Nese mismo día mandar a Santiago o informe de Fomento para que por fin Santiago nos dera este informe. Este informe que chegou ao Concello día 9 de diciembre de 2015. Por eso non viu antes o freno. Si a alcaldesa non dixera o que dixo da autovía, si non nos pusiéramos a autovía, o plan estaría aprobado de anos. Pero dixemos, é preferible esperar, loitar e traballar e que se aprobe un plan de verdade e futuro sin esa autovía garrafal para nós. O día 9 de decembro de 2015 foi un gran día porque chegou este informe. Ese mismo día convoquei os portavoces para que o día siguiente nos reuníramos. E lles dixen que íbamos a aprobar o plan xeral, porque xa non dá lugar a nada máis. Xa os grupos políticos traballaron coa alcaldía e co equipo de goberno durante 4 anos de forma intensa e quizás os outros 5 menos intenso, pero traballamos para chegar a este informe. A este informe que dirán non, dicen claramente algúns, e que a alcaldesa ten moita prisa en aprobar o plan a correr con notoriedade e alevosía porque non quere que lle colla a lei do solo nova, porque senón pois o plan non sería legal, porque isto como é tal falcatruada, coa nova lei isto non vai por onde collero. Iso é o que dicen. Por eso vou dicir eu a verdade. Miren, eu como son alcaldesa, e se a diferencia dos que gobernamos e os que non gobernan, teño unha responsabilidade. E a responsabilidade que teño como alcaldesa me leva a decir unha cousa. Se nós, despois de 10 anos, non somos capaces de aprobar o plan xeral e nos colle a nova lei do solo, saben o que iba a ocurrir? Que tiñamos que empezar de cero. Pero non porque o plan sea ilegal, non. Sería para chegar ao mismo plan. Para chegar ao mismo plan. Que ocurre? Que a lei dice que no momento que a lei do solo de Galicia cambia, os plans que non estén aprobados provisionalmente, por lei, teñen que empezar os trámites outra vez. Simplemente por eso, non porque este plan sea ilegal, si está favorable da Xunta de Galicia. E claro que a mí me preocupa. Hai outros que estarían contentos de que isto non se aprobe ni hoxe ni nunca, evidentemente, e chegar ao ano 19 e decir que son unha inútil e que non fui capaz de aprobar o plan. Pero non lle vou a dar ese gusto, señores de Gallamos, non lle vou, estando hoxe aquí. Por eso me apurei e chamei unha, 1000 e centos de veces, e me fui a Santiago, a Madrid, onde fixo falta, para poder ter hoxe isto aquí encima da mesa. Por eso un día de felicitarnos todos, pero sobre todo os veciños e veciñas de nós. O pleno de hoxe vai aprobar un documento que a partir de hoxe se vai a contestar a todos e cada un dos veciños. Pero que non se me pode contestar antes, porque mentras non se aproben aquí as alegacións aceptadas e denegadas, non se pode contestar.
Pero miren unha cousa, vostede cree que eu non son transparente cando, a pesar de que xa pasou por exposición pública, que se abriu a todas as parroquias, estuveron os técnicos en todas as parroquias mañán e tarde, a pesar de eso, o Partido Socialista me pide hai que volver a expoñelo para que a xente o vexa. Pois aí está, aí está. E claro que eu aproveitei todos os días que me quedaban, todos os días que me quedaban. Por que? Porque non queremos chegar a que nos colla a nova lei do suelo. E desde o día 9 convoquei os portavoces o día 10. O equipo redactor nos dixo 4 días máis e teño o plan adaptado a este informe. Bien, pois a partir de ese día os veciños puderon ir ao Concello por mañán, tarde e sábados. E foron exactamente 8 días donde pola mañán e pola tarde e os sábados estuveron os técnicos aí. Vostedes creen que eso é ocultar o plan xeral? Vostedes creen que eso non é transparencia? Hombre, por favor. Así que, mire, estou contenta de que vamos a aprobar un plan que é unha ferramenta áxil e actualizada, que ven a renovar as normas do ano 92, que lle dá edificabilidade a 5.782 vivendas máis, que crecen os núcleos de 39 a 119, que mellora os viais a pesar de que digan que non, que crea novos eixos a pesar de que digan que están mal dibuixados, porque aquí xogamos a técnicos e non a políticos, que mellora os servicios, que aumentan os espacios libres, xardíns e equipamentos, novos zonas dotacionais, máis 322.000 metros cuadrados, máis infraestructuras, 86.000 metros cuadrados, máis espacios libres de zonas verdes, 401.000 metros cuadrados. A mellora do solo industrial. Efectivamente, o Concello vai ordenar o solo industrial. Os que poidan irse a Veigadaña, se van a Veigadaña, pero non todo o mundo se pode ir a Veigadaña. E o goberno, dentro da legalidade que nos ampara, hai empresas que quedan consolidadas onde están. E hai outras que quedan fora da ordenación. E te digo alto e claro que se por min fora, as consolidaría a todas, porque son postos de traballo. Pero non depende de min, depende da lei. Entón a lei me deu a opción de consolidar algunhas e deixar toda a ordenación a outras. E isto falamos nas xuntanzas de voceiros 1, 2, 300 veces. En ningún momento se nos puxo condicións encima da mesa. O BNG xa dixo claramente que iba a votar en contra desde o primeiro momento. O dixo claramente, e máis, dixo que se arrepentía de votar a favor da aprobación inicial. Con isto onde vamos? Cando xa non hai condicións posibles. Miren, se falamos da conservación da paisaxe, pois contentos estamos da protección do galiñeiro, da protección do galleiro, da potenciación de áreas de alto poder ecolóxico como é o Río Louro, a recuperación do patrimonio cultural e arqueolóxico. Mire, contratamos un arqueólogo que nos fixo un catálogo como nunca tuveramos, nin ten ningún concello, donde está catalogado todos os hórreos e todos os monumentos e restos históricos que hai en este concello, e que nos costou dinheiro, pero está aí para disfrute de eso nada, todo e xa dixo a concelleira, mire, señor Escudero, vostede ainda non é concelleiro para que nadie o escoite, así que manteña silencio. Gracias por dirigirte a mí. Parme grande. Así que a mí me gusta que usted sea grande. Ole tus plumas. Usted é moi grande, eso sabemos que é moi grande en esta Ole parte. tus plumas. Pero de momento que goberna é a que se está falando, así que manteña silencio. O que estamos aquí falando que a Diputación retome a certamen. E eu volvo a pedir aquí outra vez que se retiran estes 2 puntos, non votamos a favor. Se realmente queremos consenso, non queremos lucirlo, como dice alguén, lucirlo, non queremos pampletada, pois pagamos unha moción que todos estemos de acordo, e nos votaremos, porque nós queremos que os certamen, os vecinos o queren e é necesario. Pero iso, evitemos, pois, o tempo politizar unha cuestión como é o interés dos vecinos. Gracias. Gracias. Alfonso. Ben, nós tan só temos que dicir, neste caso, nós estamos a favor de que se celebre justamente en Montallas, porque ven por tradición, ven por arraigo, ven porque é algo do gusto non só dos vecinos de Mos, de toda a comarca, ou a metropolitana, ou toda a provincia, como se quere decir, ou toda a Galicia. Temos que decir que o certamen vais a celebrar o día 3 de xaneiro ás 5 da tarde, que esa suposta tradicionalidade da que fala o Partido Popular, pois hai que decir que hasta o ano 2010 celebraba o Consello de Vigo, aí que non entendemos onde
está a legitimidade para decir que é tradicional que faga a Deputación. Se o Concello de Vigo, que non o podería facer o Concello de Mos, pero o Concello de Vigo pode facelo porque as súas arcas, a súa economía o permiten, alá o Concello de Vigo. Nos entendemos que neste caso os fondos que ten a Diputación de Pontevedra son para o benestar de todos os veciños de todos os concellos da provincia de Pontevedra. Creemos que temos que os veciños mos teñen outras necesidades as cales nos veñen ben que se aporten eses fondos por parte da Diputación e non se xan invertidos neso, é máximo cando non está posto en discusión que se vai a celebrar ou non. Agora mesmo acabamos de enterar de que vai haber un mini certamen de rondallas das rondallas de Mos. Non entendo se isto ten algún tipo de fin ou relación, pero cando menos é casualidade. Dixos así na comisión que pasou, agora damos leccións a outras institucións, serán igual que nas gobernas, que se falan vostedes da xunta de diría exactamente o mesmo, pero falamos de darlle leccións sobre o que se debe e o que non se debe facer. Eu pregunto yo a concelleira que pasou co certame de Muñeiras de Mos. Eu pregunto-lle, non estamos falando de eso, como digo usted, non, ten razón, é outro certame distinto, pero que pasou? Non se resto de que lle dicimos a Diputación que o faga, así, o lógico, non? Eu non vi ningún amortendo Partido Popular. Seguimos aquí con estas cuestións de carácter político, porque isto non ten outra cousa que vamos a enfrentarnos porque ahora gobierna aquel e ahora gobierna el outro. Así non vamos a ninguna parte. Se esa é a súa intención, nos durante a comisión manifestábamos que nos abstiñamos para pleno e, por lo tanto, neste caso a votación desto, porque non ten lógica cando xa se vai a facer, xa hai unha institución que está disposta a facela que teña ámbito supramunicipal e, por tanto, van a estar representadas as rondallas de Mos, como así nos lo confirmaron os capitáns de ditas rondallas de Mos. Pois o único que temos que dicir é que vamos a votar en contra. Isto non ten sentido, nin que o traíamos aquí. Gracias. Venga. Tal como dixemos na comisión de perdón da Deputación particular, imos ver seguramente estas eleccións as circulares do PP e agora utilizan a rondallas. Mañá será outra cousa. Cando se facían en Vigo, o Fran, unha xogada por unha xogada política deu un tortazo a Abel Caballero, que en ese momento tamén estaba ben ligado no Concello de Vigo, pero deu un tortazo a Abel Caballero e entón levou unha serie. Hacemos firmar inclusive as rondallas un documento para non ir a Vigo, obligándose a non ir a Vigo. Agora cambiaron as formas, agora vamos a fazer o revés, ahora utilizámoslo ao contrario. Agora o PSOE, o virrey de Vigo, ahora con esta mayoría absoluta está crecido, les parece la gana, pues ahora vamos a quitarlas de ahí, vamos a gastarnos otra vez. Esto a tu amiga, a la Diputación, pues entramos nosotros, de verdad. Esto es lamentable. Realmente no se cree en la cultura, pero razón para que es carismo. Un ejemplo que a mí no se me ocurría, el tema de la Miguel. Realmente utilizamos cosas para el tratamiento de grandes partidos y bueno, pues en este caso tocó a rondallas, pero en ambas situacións me parece lamentable. Ojalá que esa unha, importa-me ben pouco onde estea, dixémonos de egos e de chungadinha en ese sentido, e que se faga. E a mí me da igual estar en Vigo, en Mos, en Sarceda ou en Gracias. Señora José Parada, por suposto que temos que traer esta moción, pero non a temos que retirar, porque nós non queremos que o faga o Concello de Vigo. Nós queremos que o concurso de rondallas o organice a Diputación de Pontevedra, que somos todos, non o Concello de Vigo, non o señor Aguel que veña aquí de Salvador da Patria. Iso o primeiro. En segundo lugar, non me falen do certamen da Muñeira, porque o certamen da Muñeira non me comparen un certamen onde van 13.000 personas cun certamen onde van 200 personas nun concello. Cando o desexen, presentei unha moción do mal que fago o meu traballo, pero non me mezclen ales con patatas. E Roberto, gustaríame que me dixeras que cal é esa asociación que leva moitos meses tenindo unha cita comigo que eu non os atendo porque eu non teño constancia disso. Se me podes decir o nome, xo agradezo. Sí, non, son tres asociacións, exactamente son a Festa da Prehistoria, a Actividade e a Mina de Monte de Lourdes. Me parece que estás confundido, que non é con cultura con que queren a cita, Bueno, non é con Consellería de Cultura. Infórmate porque non é con. No, a ver, evidentemente, si te digo como informaron. Non é con Consellería de Cultura. Me informaron eles. Pois te informaron mal.
Infórmate ben, porque eu, a prehistoria, reúnome sempre que me piden cita, e eu a actividade non teño ninguna cita pedida por eles. Vale, infórmate ben. No, eu te digo, eu te digo que te informes, porque eu traballo todo o día e recibo as asociacións sempre, a hora que faga falta. Me queres decir, aparte de ese punto que aquí te mantés, que non tes constancia de la cita, perdona, Roberto, iso é mentira o que está dicindo. No, eso non iso. É mentira o que está dicindo. Non falo con ela ou falo contigo. Pero mira, eu respondoche porque esa cita é comigo, non é con ela. Entonces, digoche, o que está dicindo é mentira porque nunha reunión que temos... Eu non lle estou dicindo que non, estou poniendo ayuda. Pero non é con cultura, é con patrimonio, vale? Non é con cultura. Aparte dese punto, eu non entendo na comisión, eu insistí de buscar ese consenso, por lo menos con nós, con noso grupo, xa que nos apoyamos todos evidentemente esta iniciativa, pues de repente, pues pusestes a decir que non, simplemente por decir, eu quero retirar un punto, o párrafo 5 e o 7, donde digo que al final lo que estamos falando, estamos politizando as cousas. Aquí estamos mirando por beneficio dos vecinos y se debe de yo siempre he pedido e insistí. Punto 4, donde poñedes que dos partidos poñen en perigo a nosa cultura. Nos pedíamos iso. E o último párrafo era para non entrar en debate. Si vos apoyades realmente a cultura, non apoyades. Simplemente nos queríamos ter aquí este punto como un apoyo aos vecinos que participan e traballan na Rondallas todo o ano para que se celebre o certamen. E vos, o que estás facendo é o que acaba de decir a vosa alcaldesa, lucirse diante dos veciños e sempre que isto non panfletada. Si quitades estes dos puntos, e que si falamos de consenso, traballamos polo consenso. E diga, no, este me llega toda a razón, vos estades iso, que outro día traes esta coisa. E que non, a ver si, que eu se dar a resposta. Non queremos entrar en cuestión, a cultura, temos que empezar a cambiar o chiste, a cultura non pode ser unha moneda de cambio para nada. Si dependemos da cultura, dependamos. Pero non me engañemos, porque vos non engañemos os vecinos. Eliminar estes dos puntos e nos votamos a favor. Pero as cousas claras. Alguna intervención máis? Eu quería decir algo, porque viví en primeira persona esta mala noticia, señor Roberto. Mire, o certamen de Rondallas se fai gracias á gestión que fixo o Partido Popular. Eso yo digo así de claro, porque non se iba a falar. Falamos de cultura, non falamos de gestión. Fago favor de que respeto, hombre, que me escoitei con todo respeto. Pero fala de cultura, non fala de gestión. Vai a manter silencio. Despois non voy a falar outra vez porque volvo a falar. Mire, aquí no sur de Pontevedra, en 6 concellos que son Nigrán, Vigo, Redondela, Porriño, Mos e Gondomar, hai unha tradición desde fai casi 40 anos que todas as navidades as rondallas salen á rúa. E que as rondallas salgan á rúa significa que detrás das rondallas hai meses de traballo. Primeiro dos rondalleiros e despois dos centros culturales que os amparan e que os sostenen. Entonces, parece mentira que haya gobernos todavía que lle den a espalda a esto e lle cerren a porta. Desde fai exactamente 34 anos se ven celebrando, primeiro era o día de Ano Novo e agora despois de Reis, este concurso de rondallas. Concurso de rondallas onde participan 13 rondallas dos 6 concellos e que son máis de 1500 rondalleiros e rondalleiras, entre 4 e máis de 80 anos, e que levan detrás, pois, desde o mes de setembro traballando. Como todos os anos, estes rondalleiros pensaban de que o día 10 de xaneiro a Deputación de Pontevedra organizaría o certamen. Certamen é un concurso. Que significa para eles, pois, darlle carpetazo e cerrarlle a porta? Pois, o primeiro, desilusión, e despois a falta de respeto tan grande. Os centros, os veciños que están nas rondallas, pero os concellos tamén. E, por lo tanto, o deputado de Cultura da Deputación de Pontevedra, desde o mes de setembro, que levaba esperando esta xente a ser atendida, lle dixeron que non, que máis tarde, que pa semana, que non podo, que ahora non, que máis tarde. E resulta que, cando recibe o día 10 de decembro, e lle dice, non, a nova deputación non fai certamen. Pero claro, as rondallas dicen, pero como nos van a facer isto? Non, pois a nova deputación non fai certamen, porque a presidenta, entre outras cousas, non quere ser o goberno Luis de Louzán. Mire vostede que argumento tan grande lle deron as rondallas. Pero isto non o digo eu,
fueron co deputado de Cultura. Entonces, a veces hai cousas que non se fan como a un lle gustan e deixa de facelas. Como eu cando cheguei á alcaldía, que hai cousas que non me parecían apropiadas e deixei de facelas. Pero cando unha cousa funciona e representa a tantos miles de vecinos, fixeras Louzán, fixera que nos fixera, hai que continuar facéndoas. Porque o único que facía o señor Louzán era dar respuesta ao que estaban pedindo os músicos de Pontevedra. O único que facía era eso. E, por lo tanto, o que lle pediron a Rondallas foi que, por favor, que recapacitaran e que se celebrase o concurso de Rondallas como todos os anos. Se lle deu un portazo e se lle dixo no rotundamente. E vostedes teñen 1.500 euros para ir polas calles dos concellos a tocar. E sabe unha cousa, eso xa o fan. Xa todos temos a sorte de ter os rondalleiros en Nadal nas nosas calles, nos camiños, nas rúas e nas parroquias. Pero eles non queren eso, eles queren ese certamen concurso donde está pois a entrega, a paixón, os nervios, a tensión, donde todos compiten por a ver quen se leva o mellor premio. Porque para eles representar a súa parroquia e o seu concello é unha cuestión de honor e de orgullo, o cual eu me sinto honradísima de participar aquí todos os anos e vibrar con eles cando tocan as rondallas de Mos, é dicir, por favor, que se leven o premio como alcaldesa. Eso todo significa tradición, significa historia e significa apoiar a cultura ao final. E o único que fixo este partido foi presentar unha moción en todos os concellos pedindo, en a Deputación de Pontevedra, pedindo, por favor, que se celebre o certamen. Inda que non sea o día 10 de xaneiro, que sea o día 17, pero que se celebren. E lle digo de verdad que aquí non hai política detrás, hai que, por favor, que se celebre. E lle pedimos, por favor, que se celebre. Bueno, pois, o alcalde de Vigo, en plena campaña electoral, o día das eleccións, dixo, o vou a facer eu. Perfecto. Perfecto, me parece moi ben, por lo menos non se perde. Pero nós queremos un concurso, e nós queremos que o faga a Deputación. Eu ayer debatí esta moción en Pontevedra, e lle tendín a man o deputado de Cultura. E o digo aquí, e lle dixen, señor deputado de Cultura, vostede conta co Concello de Mos para facer este certamen. Estou segura que o resto dos concellos, pero que non pode ser Vigo, ten que ser a Deputación, que o Concello de Concello, a Deputación de Pontevedra, que o paraguas de Vigo, Nigrán, Gondomar, Mos, Porriño e Redondela, e que concursen. E se ten que o Concello de Mos subvencionar as 3 rondallas, o vai a facer, e que o fagan os demais tamén. E lle dixen ademais, eso é o que tiña que haber feito vostede. Ahora sabe que dice? Para o ano vamos a facer. E asumiu ese compromiso e reconoceulle a deputada ayer, portavoz, que foi tarde, que cando se den cuenta que non había tempo. É unha falta de respeto moi grande ás persoas que levan desde septiembre, como en esta casa, por exemplo, ensayando, ensayando, ensayando e ensayando. Por eso o único que pedimos aquí é que o certamen o faga a Deputación. E que se ten que colaborar os 6 concellos, vamos a colaborar, pero que o faga a Deputación. E sabe o que lle digo? Retiramos o que queiran da moción. O que queiran. O que queiran. O que queremos é que votemos todos pedindo que a Deputación de Pontevedra organice o certamen de rondallas, o concurso de rondallas. E que retiramos o que queiran. Este ano xa está, a partir de agora. Acabas de decir, eu así, nós, deste grupo asina. Como? Todo acabas de decir agora mesmo, este grupo asina. O asina. Se retiramos o último punto, que os últimos paros, que é o quinto e o sétimo, gañamos vota a favor. Retiramos o que vostedes queiran, o que lle pido, mire, retiramos a moción si queren completa e o que vamos a votar é... Mira, se non quedou claro, gañamos está a favor, bueno, que se debe certamen. Pero lle digo aos non meus é igual que a compañeros... Deputación o que sea, que se debe certamen. Por ese sentimento tan profundo que ti falas, que está aí arreglado neste Concello desde fai tantos anos. Estamos a favor. Bueno, pois eu lle pido a Alfonso e a Miguel que retiramos toda a moción, se queren, todo o argumentario, todo, e que votemos todos por unanimidade o Concello de Mos que pide que o certamen concurso para a Deputación de Pontevedra nos vindeiros anos. Eu pido, por favor, retiremos todo. É un acordo que tomamos a corporación. Pode ser? Non. De acordo. Moi ben. Pois entonces, partido gañamos. Retiramos os 2 últimos párrafos, dice, non? Quinto e sétimo. 5, 6, 7. Vale, pois retiramos, hai que votar a retirada. Vamos a votar a moción cos cambios. No primeiro votamos a retirada dos cambios, despois votamos a moción.
Entonces, votamos as enmendas que presenta Gañamos, votos en contra, abstencións, Partido Socialista Belegán, votos a favor, Partido Popular e Gañamos. E agora votamos a moción coas enmendas, votos en contra, Partido Socialista, abstencións, Belegán, votos a favor, Partido Popular e Gañamos, queda aprobada por maioría. Pasamos ao seguinte punto que rogo se pregunta, unha palabra ao señor Troitiño. Sí, un robo para la secretaria. Costinata, que la presidenta insultó a esta corporación llamándola sinvergüenzas. No estoy hablando, por favor. Perdón. Está grabado, es control público. Que a menos que, bueno, que pida disculpas, que esa palabra. Que no se permite otro tipo de cosas, ni por alusión, ni en todo lo que Rematou, voy a contestar antes de que continúe. Mire, vostede me fala un turno de réplica según o regulamento. Si eu me vou ao regulamento, o seu voceiro, en vez de intervir casi unha hora, intervería 10 minutos. Entón creo que despois de haber intervido cada voceiro o tempo que quixo e máis, que tería unha réplica para estar aquí tantas horas, para decir o mismo. Creo que cada grupo interviu o tempo que quixo. Me atrevería a decir que interviría máis tempo vostedes que o goberno. Si quere que apliquemos o regulamento, o aplicamos, pero con todas as consecuencias. Que por outra parte, le digo que eu non lle chamei a nadie sin vergüenza. Cando chegue a acta do pleno, revisámola. Porque está todo grabado. Está todo grabado, ¿de acuerdo? Me alegro de que igual foi que eu escoitei mal. Bueno, eu lle digo que si... Como está grabado, claro, que vamos a revisar cando nos entregue nada. Non era para eternizarse aquí, ¿no? A intervención para los dios solo dura 2 minutos y no un reglamento. Entonces no estamos hablando de prorrogar el pleno. Eso es reglamento. El reglamento está para cumplir. Bueno, que unha cousa é que nos ten, cando vai grupos, en un empleo como este, se quedera no tempo, que bueno, que outra cousa é non permitir a resposta para os dios. Si queremos unha xunta de voceiros, e falamos desto, pero me parece que o mellor para todos é non aplicar o regulamento e ter esta flexibilidad donde todo o mundo intervén as veces que quere. Esta vez, porque era un debate largo e intervinieron pues, cada un tempo, creo que de sobra para poder exponer o que querían, non hubo outra ronda de intervencións, pero aquí normalmente se interveñen as veces que querían. Creo que poñer encima da mesa o regulamento orgánico municipal non lles interesa, pero si quero estudiamos. Sí. Vale. Bueno, no tengo orden de cousas. Nos queremos que non se regresa a verdade cando di que nós que tenemos todo acceso a toda a información. Tardou moito tempo en darse a información e, bueno, mire, que estamos en los preguntas, dígame que a pregunta ou o robo. Que non se van a decir cousas que non se necesitan. Vale, máis robos, máis preguntas. Sobre o tema da nosa existencia, da nosa parte de información, da parte do noso interés, do Concello, que nos critica o goberno, de que nos estamos informados, eu vou facer un rogo a dirigir directamente a cultura do urbanismo. Un rogo esa concelleira que se va a la olla de que todo es estupendo, pues ben, existe unha nave que todos conocemos, que se chama Redcom, que está no número 59 da avenida de Puxeiros a Portugal. Unha nave que a todas luces, pois, é unha nave inmensa,
que todo indica de que ten demasiadas alturas, de que todo indica que non está refranqueada os 7 metros e medio nos dé, e que ademais ocupa bastante máis do 50% que permite a lei. Levamos desde o día 3 de setembro buscando información sobre esa lei. Buscando información e buscando informes. O razonamento é o seguinte: hai 9 solicitudes de información, 9 de setembro. É o día de hoxe que non hai informe sobre as presuntas irregularidades que poden levar a paralizar a obra, que pode levar a Fiscalía, unha obra que a todas luces é un espanto. Contéstasenos verbalmente polo Departamento de Urbanismo que esa obra non está caducada. Estou falando de nosotros. Excepto que o día de hoxe recibo informe onde unha obra con licencia de 2009 que esa obra está caducada. E agora foi a Xunta de Goberno que non ten un informe. Estamos falando desde setembro. Por unha caducidade de obra que non se tramitou. Entonces, reconocerá que esta irregularidade non ten. Cando se toma a policía local, ten aquí o informe da policía local, dice o señor Troitiño, que se identifica, como se non o conocerán de sobra, dice que vaya ali a mirar que non tengo cartel. Comprueba que non tengo cartel, e a vostede, e a todos os que están aquí, cando van a 50 km por hora, na carretera de la policía local, e dice, oiga, cando vayan os señores Atendi, você ten que ir a 50. E esa é a función que fai a policía local, que sabe, aconsellada e supervisada por a consellería. Non, ten que pôr usted o cartel. O non ten o cartel é ilegal, pero ten usted que pôr. Despois, isto é un informe da policía local, tenho aquí. Aconsella que me van a considerar mi cada parte mal en prisión. Seguramente. Eso cree que é a actuación correcta? É unha pregunta. Na policía local, e non por unha denuncia, e non demandar unha sanción. Eso cree que é así. Despois, agora usted de obra estaba caducada, pero ese departamento, usted que ten a dedicación exclusiva, non ten tempo para mirar a caducidade das obras. Non hai tempo. É o informe técnico. O informe técnico, o día de hoxe, despois de setembro, sin facer. Por lo tanto, eu non vou fazer preguntas porque despois de tantas historias, vou pedir que limite, que presente a súa visión, porque vostede non é competente para o Departamento de Urbanismo. Moi ben. Alguna pregunta máis? Algún máis que diga ou xa terminou coa petición de decisión? Solo está bien. Vale, gracias. Roberto. Eu non sei se isto unha pregunta, pero bueno, deixache ter un pequeno inciso cando foi o PSOE, cando falache de que, bueno, é verdade que quites as virtudes deste PP, unha das virtudes é iso, que é moi persistente, que, bueno, o tema de que o PSOE non podía adiante se estaba desplazado outro vía aí, e como sabes, eu formaba parte da plataforma de Fendemos, pero sabes que pois traballamos pois cara dar a os veciños a conocer ese proxecto, que era un proxecto pois que iba a facer a destruir outra parte máis do concello, que tínhamos que defender outro concello, non un concello que estuviera limitado por estradas ou por polígonos industriales, tamén neste caso, por tema do PSOE, e botei en falta que mencionaras un pouco a labor que fixemos moitos vecinos, uns por interesados e outros de maneira pois que defendemos o que queremos que é xusto e que hai alternativas que a lei de hoxe non se están executando ainda, pero botei en falta non falar deses veciños que traballamos tanto que fomos ao Parlamento. O señor Feijóo se comprometeu se chegaba a Xunta de eliminar a autovía. Botei en falta iso, Lidia. Bien, eu vou lle dicir unha cousa a vostede. Eu botei en falta a vostede en moitas cousas. Por exemplo, cando viu a ministra Amós a decir que o día 25 de marzo era a revocación da nova autovía. Invitei a toda a plataforma de Fendemos e viu unha persona, nadie máis.
eu boteino en falta. Pero non solamente aí, boteino en falta en moitas circunstancias que eu chamei a plataforma e non estiveron. Aquela plataforma que se creou en Mos para defender os intereses do Concello, para estar en contra das infraestructuras do Ministerio de Fomento, bueno, pois nunca soñou esa plataforma con que chegase algún día esta noticia. Nunca. Pero chegou. E resulta que parece como que si nada. Como si non pasara nada. Mire, cando salíamos á calle con pancartas e nos manifestábamos, si nos dicen aquel día que a volta de 5 anos, ou de 2007, 2015, a volta de 12 anos, iba a haber un goberno en España que fose a eliminar esa autovía, nadie o quería. Pero mire, sabe por que vostede votou en falta que eu dixera hoxe aquí que faltaba a labor dos veciños? Porque mire, eu omitín todo ese proceso anterior de defensa. Eu solamente me referí a como se conseguiu eliminar a autovía. Bien, entón hai unha parte que eu non expliquei aquí, pero vou explicar. A parte na que o Partido Popular, o BNG, o Partido Socialista e máis os veciños nos unimos para pedir que o Ministerio de Fomento non atropellase a Mos. E aí hubo un relatorio de acontecemento donde desde os grupos políticos, tanto en Vigo, tanto en Mos como en Santiago como en Madrid, fixemos todo o que pudemos para parar esa infraestructura. E os veciños igual, pero nada se conseguiu. A partir do ano 2007, que hubo unha sentencia de morte que decía: aquí está publicado o estudio informativo da nova autovía. A partir de aí, cada un se quedou na súa casa tranquilo. Bien, pois eu o que dixen foi que hubo unha alcaldesa, e me atrevo a decir unha corporación, porque eu son alcaldesa desta corporación, e da que vostede non o considere así, eu son a súa alcaldesa. Sí, por lo que dixo antes, pero eu son a súa alcaldesa, sí, e polo tanto digo que esta corporación, xa non digo alcaldesa, esta corporación, fomos capaces de eliminar a autovía. Non foron os veciños, Roberto. Non foron os veciños. E volvo a repetir que no ano 2007 se publicou un estudio informativo. E a partir de aí non había máis veciños en ningún sitio. Sin embargo, eu cheguei a alcaldía no ano 2009. E desde o ano 2009, Vigo, Madrid, Madrid, Vigo, Vigo, Madrid, Madrid, Vigo, Vigo, Madrid, Madrid, Vigo, non sei cantos viaxes fixen a Madrid, non sei cantos fixen, hasta que truxen a ministra Mos e dixo: señores, non hai autovía. Iso foi o que dixo. Esa é a realidad. Dígame. Creo que non entendese. Sí, entendí perfectamente. Simplemente... Non lle funciona eso. Dígale que lle cambie o... Non entendese. Simplemente, evidentemente, como eu persoa estoy na plataforma, hubo un compromiso que ahora mismo non veo caso del señor Feijóo no Parlamento, cando se votou en contra da autovía. Feijóo viu o asunto dos veciños e dixo: se eu chego a asunta, eu elimino esta autovía. É un dato que está aí. Eu simplemente digo que, evidentemente, ti representas os veciños, ti, a base de insistir en traballar para a corporación nos momentos, pois intenta tocar nada máis. Se non vostede o tema, sempre lo saquei. No, simplemente foi un dato que creo que é pouco como veciños antes sepan que o señor Feijóo no Parlamento galego dixo que eu chego a asunta esta autovía se elimina. Independentemente de que ustedes poden, a esta corporación, fixeran o seu traballo como representantes dos vecinos, esperando los vecinos, en este caso, pues, nada máis, non era iso. Moi ben, e o señor Feijóo non cumpriu a súa palabra. Quen é o presidente da Xunta? Non me interrumpa ahora, non me interrumpa. Non me interrumpa, que ahora estou intervindo el. Señor Roberto, non me interrumpa. Como lle molesta, como lle molesta, como lle molesta. De verdad, de verdad. Rematou. Porque estaba dando mucho da palabra. Mire, Roberto, o señor Feijóo é o presidente da Xunta de Galicia desde que eu son alcaldesa. Entonces, dele a volta ao puzzle como queira, pero aquí hai 3 personas que cumpliron a súa palabra. A señora Nidia Arévalo, a señora Ana Pastor e o señor Núñez Feijóo. Esos 3 personajes que foron á calle e se manifestaron cos veciños. Os 3 cumpliron a súa palabra. Señor Roberto, a pesar de que non che guste, que me está falando? Sí, señor, o señor Feijóo é o presidente da Xunta, é o presidente... Está dicindo vostede. Bueno, ten alguna pregunta máis que
Que debate todo pero os vecinos iniciaron un traballo que simplemente que máis preguntas ten que facer? Alguna pregunta máis? que fai política son os vos. Non ten máis preguntas, que vamos a dar paso a Aurora. Aurora, non ten preguntas? Pois pagas. Sí, buenos días. Eu quería hacer un robo sobre a cabalgata de Reis, que estos días que estamos ahora que próximamente. A cabalgata de Reis tiña un presupuesto de 7.000 euros, ¿no? Subirse de 7.000 a 10.000. Bueno, pues o tema é que como igual que se aumenta eso, por que non se aumenta o pago das participacións? Porque é unha cousa que non hai moitas, non entran moitas cabalgatas a participar, que penso que era un motivo para que se animara máis xente a poder participar nas cabalgatas. As carrozas se refiere, pero bueno, eso falamos na comisión. Falamos na comisión que estaba o señor Poitiño votou a favor das bases. Pero non hai un aumento, non hai un aumento das... 500 euros por participar e 500 euros de premio. Iso foi a comisión informativa, estuvo o señor Poitiño e aprobou as bases a favor, como nós. E agora tiña unha pregunta sobre solucións. Sí. Hai aquí unha factura sobre como concretamente na página 10 tasa anual de animais abandonados para licitación. É a recogida de cargos. Iso é que paga na página 10. Que cantidad é? 6.000 euros de eso. Sí, desde o convenio, é a recogida de cargos. O convenio para licitación de Pontevedra. Sí, 6.129 euros. Sí. Iso é que se paga anualmente. Sí. Bueno, vale, vamos a tener que saber iso. E ao mesmo tempo quería saber o que había dito o pleno pasado sobre a comuna de Gatos, que hai en Cruxeiro, que onde dixeronme que contaron sobre 55 gatos que levan ali desde 2 meses, e que se levou a la situación sobre os gatos, e se levou a mandaremos a mirar a ver que podemos hacer, porque non sei. O sea, pagas anualmente 1.000 e pico de euros por os animais abandonados, pero os gatos non manteñen cobertura. Solo son canis. É a recogida de canis da Diputación de Pontevedra. Vale, pues nada, era solamente eso. Gracias. Alfonso. Patricia. Eu solo vou condenar o ocorrido esta mañá en Mos, da muller asesinada nas costas da súa parella, e decir que nunha máis e non a violencia de xénero. Nada. Nos sumamos a túa condena. Emilio, Miguel, Emilio sí. No, Miguel tampoco. Bueno, pues entonces nos vemos esta tarde a 7 en un pleno extraordinario y a continuación a concentración silenciosa no Concello, pero no Concello, sí. Mais nada, desexarlle esa corporación e a todos os vecinos e vecinas o mellor posible para este ano 2016. Feliz ano a todos e moi bons días. O pleno extraordinario para decretar 3 días de lote oficial será hoxe ás 7 da tarde no salón de sesións do Concello en Petelos. Pero na súa maioría perxudica os intereses xerais do Concello de Mos, favorece a moi poucos veciños en contra dunha inmensa maioría. Nós, en primeiro lugar, queremos criticar a falta de transparencia adoptada polo Partido Popular o facer coincidir a exposición do Freixón nestas datas de Nadal, concretamente que a cantidad de festivos que existe polo medio. Empezou a exposición o lunes pasado hasta 11, tendo en conta que, ademais dos domingos, existiron os festivos de Navidad. Tampouco se lle...